Moi bons días a todos. Vamos dar comezo ao pleno ordinario do mes de agosto. O punto 1 é a aprobación se procede a acta número 12 da sesión ordinaria celebrada o 28 de xullo de 2023. Hai algunha intervención neste punto? Si, Alba, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Antes de nada, no pleno do pasado mes de xullo formulamos unha serie de preguntas e rogos tamén, e a día de hoxe non temos a resposta das mesmas. Xa estábamos acostumados a que nos deixaran as respostas metidas por debaixo da porta do noso despacho sen firma, nin sequera o nome de quen a respondía, nin membrete do Concello, nin nada, pero isto é algo novo, co cal, saltanse de novos procedementos como é cando lle interesa e como non pode ser de outro xeito, exiximos ter as respostas pois canto antes por escrito e como mínimo firmadas. Algúa intervención máis? Votamos. Votamos a abstención, porque non queremos... Estamos votando acta. Votaremos a favor. Votaremos a favor porque non vai dentro da acta. Non. Non me marca. Ahora sí. Ahora marcou. Votos emitidos 21. A favor os 21, queda aprobada por unanimidade. O día das comisións informativas habíamos falado de que, eu comentei vos ao acabar, da posibilidade neste pleno felicitar a selección española de fútbol femenino, que acadou un hito importante, e se cabe agora colle máis importancia debido a que dá a sensación de que polo problema que todos coñecemos pois se eclipsou un pouco unha xesta histórica como foi a de estas rapazas, conseguir que o fútbol español femenino teña unha visibilidade moito máis do que tiña realmente, que eu creo que vai ser un revulsivo. Entón, agora, pois eu creo que xa unha vez que pasou o que pasou onte máis hoxe, que quedará o protagonismo para quen o merece, que son para elas. Por lo tanto, a nosa felicitación desde o Concello de Lalín á selección española de fútbol femenino, que habíamos falado que o propuñemos aquí cando empezara o pleno. Entón, si estamos de acordo, espera que teño que agardar aquí. Si estamos de acordo, pois transmitímola sin votación nin nada polo estilo. Paco. Sí, máis alá de que este pleno teña que pronunciarse sobre estas cousas, e a nos parece moi ben o que o apoio ao deporte femenino, que igual vostedes o tiñan que aplicar. Non temos problema en apoiar isto, pero visto que aconteceu onte, e sí que nos parece que é unha competencia deste pleno, eu creo que este pleno ten que, desde logo, condenar o que aconteceu onte nas piscinas de Lalín. Nos parece un feito gravísimo, un feito co que este goberno, ademais, a través da policía local, ten que tomar medidas, que, polo que nos estivemos enterando, non é a primeira vez, e sí que creo que é moi importante combatir a lacra machista, combatir este tipo de agresións intolerables e que están acontecendo no noso Concello. Creo que iso sí que nos, independentemente do outro, que insisto, que non penso entrar nin en cuestións que podían ser discutibles, este pleno se ten que pronunciar claramente e este goberno, desde logo, tomar medidas para que non se volva a repetir, porque non é un feito aillado e, desde logo, non hai nada máis importante que garantir que as nosas fillas, que calquer muller do noso pobo se sinta segura no pobo que vive. A mí pareceme extraordinariamente grave e o BNG, desde logo, pensa que este pleno sí que tiña, a parte do que se está propoñendo, que, insisto, non vamos ser nós quen poña problemas,
facer, desde logo, unha condena, pero, insisto, non só testimonial, sino, desde logo, hai competencias coa Policía Local para que isto se acabe, para que isto sexa unha prioridade. E, sobre todo, escoitar noticias de que non é a primeira vez que acontece e que, desde logo, unha cousa é facer uns parabéns, que insisto, pois está ben, pero outra cousa é algo que é incluso competencia do propio Concello e que me parece, desde logo, gravísimo e que é intolerable e que hai que poñer todos os recursos con todas as forzas de seguridade e coordinalo para que eso, desde logo, se desterre a violencia machista, as agresións, porque, desde logo, eso sí que é o futuro que nós non queremos para as nosas fillas e, desde logo, que se sintan seguros no pobo que viven. Moi ben. Rafa. Bo día a todos e a todas. Felicitar a selección española de fútbol femenino polo seu grandísimo éxito e alegrarme de que este pleno pois apoie do deporte femenino. Por lo tanto, compromiso, sumámonos a esta petición de felicitación máis que merecida, ademais. Moitas gracias. Ben, pois entón, damos por felicitado, levanta acta, porque non hai ningún punto que fai no constar na acta despois da aprobación da sesión anterior, e logo, pois, a Paco decirlle que por parte do Concello os medios que están ao noso alcance si os estamos exercendo como non pode ser de outra maneira, pero as competencias son as que son, eso está en mans do xuez e a persoa en cuestión, que eu sepa, está ahora mesmo na cadea. Por lo tanto, por parte do Concello, a Policía Local fai o seu traballo no ámbito das súas competencias. O Estado é o que regula as competencias que ten en materia de Policía Xudicial, a Garda Civil e máis a Policía Local. As nosas competencias, se se están exercendo, as exerceron con total, digamos, autoridade. Faltaría máis. Pero cada pobo ten os seus problemas e nós estamos tendo, obviamente, pois, os nosos. A Policía Local non se queda para nada corta neso, por moito que vostede queira insinuar como se a Policía Local non exercera as súas funcións. Sí que se exerce, é bastante, pero hai unha parte que, cando tal, tens que dar parte, neste caso, ao que exerce de Policía Xudicial, se exerceu, e, bueno, a prova da contundencia que se fixeron uns actos que son deplorables e que o responsable está na cadea. Sí. Non quero polemizar sobre eso, Paco, é dicir... Non, eu non estou polemizando. O que, desde logo, non estou indo por onde vostede quere. Eu non estou botando a culpa á Policía Local, faltaría máis. Digo que nós temos competencias respecto que a Policía Local, por lo tanto... Temos as que temos. Exacto. E tamén falei dos outros corpos, vale? Do resto de policías, que igual que vostedes non teñen problema, e o que hai que facer para ter reunións dos distintos corpos para coordinar distintos eventos, creo que para este tema é prioritario que se acometa e se celebre unha reunión deste tipo. E, segundo, o que estou dicindo é que poucas cousas máis graves se me ocurren que aconteza isto na nosa vila e, polo tanto, entendo que está moi ben o tema da selección española, pois perfecto, pero, insisto, o que sí que me parece importante é que este pleno se manifeste respecto a este tipo de actos, vamos, e que me parece extremadamente grave unha agresión a varias rapazas, outras agresións que xa se deron nas últimas semanas e que, polo tanto, isto, insisto, o máis normal é non mirar para outro lado, que nin insinúo ni nada diso. O que digo é que o normal ante esta situación é que este Concello convoque o que son as distintas forzas para analizar a situación, para poñerlle freno e que isto non se volva repetir. Porque, desde logo, insisto, nada máis importante haberá, e aquí coincidiremos todos e todas, que as mulleres na nosa vila, as nenas, as mulleres dame exactamente igual a idade, se sintan seguras ir pola rúa. Por suposto, pero eso nadie cuestiona, pero dá a sensación de como a ver se nós estamos... Non, para nada, eu non quixen insinuar eso, xa yo digo claramente. Imos co punto 2. Entón non facemos esa condena.
Sí, pero non ten nada que ver con isto. É dicir, vamos a ver, non vamos a ensombrecer. É dicir, se queren despois, no apartado de rogos e preguntas, pois, claro que condenamos. Que non vai condenar eso? Eso non hai ninguna dúbida. Pero eu creo que eso non o quero meter con ese tema. Pero son dúas Pero, distintas. a ver, Paco, non rice lo rizo. É dicir, claro que son dúas distintas, pero non ten nada que ver con isto. Metámolo ao final, do pleno, en rogos e preguntas, pois metémolo. O sea, é máis importante... Non é máis importante, felicitar a selección non é máis española... importante nin menos importante, é distinto. É distinto, a ver, vamos a ver. A selección española tuvo un éxito sin precedentes. Xa se ve ensombrecida por un energúmeno como ese presidente de federación que temos en España, que xa non sei como ese señor chegou a ser presidente de nada. E agora... ti queres tamén ainda metelo no mismo acordo? Entón me di que é máis importante. Entón me di que isto sempre vai... Que o facemos aparte. Aparte, ao final. No. Ao final, neste pleno vai de number one o da selección española, que os pon moi cachondos, pero, desde logo, vai no apartado de rogos e preguntas o tema dunha condena deste tipo. Non fagas demagoxia. No, demagoxia non fago. Eso podemos ter non no apartado de rogos e preguntas. Digo, entendo que este pleno pode empezar co que usted queira, faltaría máis. Nós nin lle poñemos ningún problema. Pero vostedes dixéronme que non, dixéstesme que non había problema. Non temos ningún problema. Bueno, non metas unha variante se está sin falar. Pero está sin falar, home, foi onte. Eu falei con Bosco o día das comisións, Paco, eu que me fastidia cando pensas que os máis son máis burros que a ti. É dicir, vamos a ver, eu falei con Bosco o día das comisións informativas, e xa como non havia ningún problema. Antes de rogos e preguntas, hai un apartado, sempre en todos os plenos ordinarios, que é calquer suxerencia ou suxestión que se queira facer. Pois antes de rogos e preguntas, pois bueno, non hai ningún problema en metelo. Pero por que ten que ir ao final isto? Aí estamos todos de acordo. Pero por que ten que ir ao final isto? Eu creo que hai algo máis importante que isto. Bueno, como quere facer demagoxa, condenamos eso, faltaría máis, en vez de metelo cando lle correspondía, que é antes de rogos e preguntas, pois metémolo agora, non hai ningún problema, que costen acta, señor secretario, estamos todos de acordo. E eu engadiría, ademais, que este fin de semana, pues tamén con esta última semana, tamén acadaron medallas de ouro mundial, que quedou, bueno, aquí sabe por todo este tema. Sí, xa estamos neso. Xa lle digo que xa estamos neso, que quedaron, no mes de agosto, quedaron cousas sin facer, que se van facer ahora todas na semana que ven. Pero medallas de ouro en atletismo, vale, tanto Álvaro Martín como María Pérez, entonces non estaría de máis, pues aproveitar. Mire, hai de tiro con arco, hai de atletismo, hai de equitación, quedaron cousas pendientes que agora farémolos todas, agora empeza setembro, vale? Entón, hai unha cousa de equitación, unha medalla de plata, se mal non recordo, hai os de atletismo e hai tamén os de, polo que vin na prensa, os de tiro con arco que acabaron uns postos importantes aí. Sí. Que sí, pero non se preocupe que aquí no Concello todos aqueles que acaden medallas recibímolos a todos, faltaría máis. A nivel Galicia e a nivel España. E se a nivel mundial ainda sería moito mellor, pero non vai quedar ninguén sin recibir. Non veñan que non queremos fazer distincións nin cunha cousa nin con outra. Se o Campeonato de España, sean campeonatos galegos, obviamente sempre van ter un respeto que pola nosa parte, desde que estamos no goberno, fixémolo con todo o mundo, sin excepción, sin excepción. Ben, queda condenado, entonces condenamos que actos como o que pasou este fin de semana, estaremos todos de acordo, pero que non vaya, digamos que vaya aparte, que vaya a felicitación, e no acordo da felicitación non metas eso, meteo aparte. Claro. Vamos co punto 2, decretos da alcaldía, dar conta. Ten a palabra, señor secretario. Da conta dos decretos número 659 hasta o número 733. O primeiro é unha resolución da Consellería de Facenda de 21 de xullo de 2023. Non hai que lelos todos. Non hai que lelos, simplemente. O último, nada máis. O primeiro é de 21 de xullo de 2023. Pasaron o importe a Espina de Fin, e o último é de 21 de agosto de 2023, como sesión ordinaria da Xunta de Goberno. Moi ben. Vimos que o punto 3, dar conta do informe de morosidade do período medio do pago do Concello de Lalín Padroado Cultural correspondente ao segundo trimestre. Ten a palabra, señor secretario. Ten a palabra o punto 3. Isto é dar conta de que o período medio de pago global, incluído o Patronato Cultural do Concello de Lalín, correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2023, é de 19,61 días. E o do Concello de Lalín de 19,65 días e do Patronato Cultural de 12,52 días. Moitas gracias. O punto 4, expediente
modificación do proxecto do contrato de obras denominado Contrato de Obras para a execución do proxecto de demolición e obras nos edificios número 1 e número 3 da calle Manuel Rivero, financiada pola Edusi de Lalín, cofinanciada con 80% por fondos FEDER mediante o plan. Actualmente está integrado no POPE 2014-2020. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Bueno, moi bons días a todos. Hoxe neste primeiro punto pois vamos tomar un acordo en base pois realmente a cuestións totalmente técnicas. Como todos saberedes, pois no Manuel Rivero estáse neste momento a construir un novo edificio con cargo a fondos DUSI, que será un edificio que vai a costar dunha planta baixa, dun sótano, dunha primeira planta, segundo e patios interiores, e que albergará pois, distintas cuestións municipales. Como non podía ser de outro xeito, para contextualizar un pouco, pois antes da redacción do proxecto, pois realizouse o pertinente estudio xeotécnico, pero como saben, pois ali había un edificio existente pois que complicou este estudio e pois agora en obra vese que onde se van a maior carga do edificio, pois que o terreo pois é de peor calidade que o que estaba posto no proxecto, e iso é un dos motivos que obliga pois a ter que facer este modificado. E tamén outro dos motivos é que neste momento, pois como recolle o informe do arquitecto, pois hai problemas con certos materiales construtivos e que se sustituyen por outros similares. Como digo, é o máis importante, que é un modificado a cero, en base ao que propoñen os técnicos. Isto quere dicir que non se incrementa a aportación do proxecto nin o que vai a costar aos veciños, e ademais, como ben recolle a lei de contratos, é unha modificación non sustancial dos elementos tanto construtivos como os diseñados no proxecto, xa que solamente pois hai eses pequenos cambios técnicos. Co calco que vamos a aprobar neste punto é pois autorizar a redacción a dirección de obra pois que redacte ese modificado do proxecto, como digo, pois a cero, para poder finalizar esas obras e que queden pois o mellor posible. Ben, intervencións? Hai intervencións? Non hai intervencións por parte de ninguén, de ningún grupo. Esperemos que quede o mellor posible. Vamos a votar entón. Viz. Non, pero non a deteñas, que non a fixemos, non a marcou. Por que non me poñía aquí? Mario non votou, Alba non votou, Beatriz. Pois dalle outra vez. Eso foi que quedou ali, se se lle dá, funciona. Será a segunda votación. Non é igual. Pero non ves, non vai, mira. Mas non mira. Eu estou dando aquí e non voto. Vota de outra vez, damos ese anterior. Verdad? Vota de outra vez. A ver, espera. Está collendo. Para. Vamos volver a votar. Bueno, non ves. Pero vai na agardar, é que está pintando mal, pero vai na agardar. Votade. Pero como vai agardar se non se ve aquí, Paco ou Ebiz? Aquí quedaron xente sin votar. A ver, votad agora, por favor. A mí aquí sale Iria sin votar. No, ti sí. Votaste todos. A ver. Se votaron todos, hora de ter. Votastes todos, aquí non sale, pero, a ver, eu non sei quen votou nin non ves que non vexo. Si xa...
Si xa que? Só parece registrado, depois non está pintado. Se chamou ali porque pero garda, pero non na mostra. Pero, a ver, non a garda porque moita xente non votou. Entón, garda e correctamente, vale? Porque aquí non o pinta, polo tanto, se a xente non vota, por exemplo, quedaron sin votar Alba e Marcos, perdón, e Mario, me parece. Quedaron sin votar. Entendes? A ver, na que votaron... Bueno, xa, arreglo. Pero... A ver, Paco, mira. Explico. Hai máis Pacos que ti, Hai máis Pacos que ti neste país. A ver, mira, aquí, cando se vota, non pinta. Entón, eu non sei se votaron, se non votaron. Xa. Entón, non dou dirixido pleno. Se queres, dirixiu ti desde ali. Non, gardo... A ver. Chamo ali para que o solucione. Pero de todas maneiras, Bueno, que se dá o gardala... vale, pero gardámola mal, porque a anterior está gardada con 2 abstencións que con 2 non votos. Ben, esta segunda votación, votos emitidos 21, a favor 12, en contra 0, 9 abstencións. Imos co punto 5, que é a modificación de créditos, suplemento o modificación de crédito número 6. Ten a palabra o portavoz do Goberno, Avelino. Ben, pois como supoño que xa coñecerán, pois o Agader, co plan Marcos, pois concedeunos esa subvención para facer a mellora dun camiño. Neste caso, a subvención que nos concedeu é de 115.227.000 euros e hai que poñer a aportación municipal que, como sempre, pois corresponde ao IVA, que non é subvencionado, que neste caso é 24.208 euros, que é para realizar pois un camiño, neste caso, na parroquia de Santiso, desde a iglesia ata o cruce de Vilariño. E, como digo, pois hoxe dotamos de crédito pois eses 24.000 euros para poder licitar este expediente e levar a cabo as obras con cargo pois a esa subvención que nos concede a Xunta de Galicia. Intervencións? Non hai intervención ninguna? Ben, decir que este plan marco deste ano, a novedade é que só se podían facer obras en camiños en zonas que fueran de concentración parcelaria, motivo polo que vai para Santiso e non vai para outra parroquia, ya que aquí, como sabedes, as que temos realmente finalizadas son Santiso e Meixome, e agora Vilatuxe. Ben, votamos entón, espera un momentiño, vamos a ver se vai agora. Votamos. É un criterio de Agader. Decidiron que o plan marco que se meteran en parroquias onde houbera concentración parcelaria. Nin idea. Non nos deron nin explicación. Simplemente nos mandaron nas bases que só se poden meter camiños de concentración parcelaria. Falta Karen e falta Pablo Areán. E falta Paco e Ariana. Ariana non me sale. Ahora sí. Ahora sí, votos emitidos 21, a favor os 21, queda aprobado por unanimidade. Aprobado por unanimidade o punto 5, o punto 6 é un recoñecemento extrajudicial de créditos. Ten a palabra o portavoz. Ben, pois este seguramente é outro expediente coñecido para vostedes, é para levantar o reparo e pagar as facturas da luz e do gas, neste caso pois por parte de 266.000 euros. Tamén dicirlles que aquí hai que facer unha apreciación e por iso hai tanta relación, como saben, agora temos o contrato da ESE e do alumeado público e este é o último expediente pois onde hai facturas que ainda non viñan separadas e co cal nós vamos a pagalas e logo faremos ya á empresa pois un expediente de devolución
para que nos devolva o importe que lle corresponde, que neste caso son os CUPs da 165, e que neste momento xa están vindo separadas, co cal será a última relación onde veñen facturas que lle teñen que imputar á empresa, xa que agora nas novas facturas xa lle están imputando á empresa as facturas que lle corresponden. Co cal esta será a última relación que veñen coas facturas xa tamén da empresa e, como digo, deste importe hai que descontar o que ten que pagarnos integrarnos a empresa ao Concello de Lalín. Sí, bueno, xa cando o voceiro do PP lle pega a risa defendendo un tema como este, xa o di todo. Eu, antes que nada, quería darlle os parabéns. A ver... pero digo... Avelino é así, Avelino ri diario. No, pois xa estamos. Pero que a mí non me parece mal o sorriso de Avelino, nunca lle... Digo, pero hasta lle pega a risa dicindo que di pola gravidade deste punto e que é indefendible. Gravidade? Entón, estaba acabando sin... Vamos, porque é de risa o argumento que deu. Eu, antes que nada, quería felicitar o Goberno, non quero deixar pasar ocasión, porque en moitísimos meses a primeira vez que vamos a un pleno sin un informe en contra do secretario. En moitísimos meses. E eu non quero insinuar, xa para que vostede non diga que é coincidencia, porque hoxe temos un secretario accidental e non está o secretario do Concello, non? Pero, en todo caso, espero que nesta coincidencia pois nos próximos plenos non se volvan a repetir o que vostedes están acostumbrados a facer, que é saltarse a torear os informes do secretario. E, bueno, eu sei que sexa unha sorte que non haxa ningún informe en contra, cousa que nos alegra. Ben, respecto ao punto este, bueno, eu de verdade que vostede poida e que este goberno poida plantarse un pleno máis diante desta corporación, diante dos veciños e veciñas de Lalín, dicindo que van pagar 266.000 euros en luz, porque non teñen sacado concurso en máis de 4 anos, é tremendamente grave. E é tremendamente grave non pola súa incapacidade de xestión, sino porque esa incapacidade de xestión sainos a toda a veciñanza moito máis caro, porque estamos pagando o prezo máis caro que se desde logo tiveran sacado o concurso. Vostedes que son os que din en teoría, despois a realidade totalmente a contraria, pois son nefastos xestores, ainda que presuman do contrario, pois creo que desde logo é intolerable estas cifras, é intolerable que desde logo sigan sin sacalo cando é obligatorio, isto non é unha cuestión opcional, vale? E é intolerable que fagan desde logo un derroche clarísimo de recursos públicos pola súa teimuda e desde logo expliquen aquí que é o que pasa para que isto non se saque, porque desde logo cousas teñen sacado que lles interesaba, todo o que lles interesa con informe en contra ou a favor do secretario, de quen faga falta, se non buscan informes tamén que lle avalen o que ninguén avala, e son especialistas, e non pasa absolutamente nada, pero neste caso, expliquen porque seguen sen sacar isto e desde logo porque permiten que a veciñanza de Lalín teña que pagar a luz máis cara e porque, desde logo, vostedes dilapidan os cartos públicos deste xeito tan irresponsable, non? Estáse convertindo, pois, nalgo que é usual, pleno tras pleno, pero que non por iso deixa todo o contrario. Non deixa de ser grave, cada vez é máis grave. E non é que non tiveran, desde logo, tempo para facelo ao longo dos últimos anos. Moitas gracias, Paco. Turno para o PSOE. Alba ten a palabra. Bueno, di o voceiro do Partido Popular que este é un expediente ben coñecido por nós. Home, claro, como en cada pleno veñen facturas deste tipo a recoñecemento. Custoume entender o que quixo decir na súa intervención, a verdade. O caso é, bueno, neste caso temos un informe de intervención que indica, entre outras cousas, que as facturas, ademais de non contar con dotación económica suficiente no momento de xerarse o gasto, ademais,
incúmprese o principio da anualidade de execución. Por outra banda, estamos a falar dunha factura por miles de euros polo consumo enerxético, co cal estamos a falar dun servizo sucesivo que se está pagando contra factura, por suposto, algo que se salta ao procedimento, como tamén ben se indica nos informes dos técnicos. E tamén se di claramente no informe que o reiterado uso deste procedimento constitúe un fraude da normativa. Vemos tamén neste informe que se solicita un informe do técnico para ver se está cumprindo o contrato e gustaríanos saber cando prevén que poderíamos ter acceso ao mesmo. En todo caso, estamos unha vez máis diante de facturas reparadas por motivos varios, pero en resumo, porque se saltan os procedimentos como lle parece ou como lle interesa. Temos que a falta da última xunta de goberno local no ano 2023, estamos agora en agosto, se gastaron deste xeito 1.192.821 euros. Tendo en conta que no pasado mandato ían a unha media de 4 millóns de euros en facturas reparadas cada ano, pois a verdade é que van polo camiño e van mantendo o ritmo. En esta intervención, pois nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Tere Varela ten a palabra. Bueno, bos días. Eu creo que aquí estamos obviando unha cousa que Avelino sí que se escudou moi ben dicindo que eran as facturas que había que aplicar o contrato este da luz. Estamos falando de 290 facturas que houve que tramitar, que houve que seguir os trámites e facer o ado de cada unha das facturas, o que conleva a colapsar a intervención. E nestas facturas tamén van ir mesturadas facturas dos suministros dos edificios públicos, porque se les non só son alumeado público externo. Entonces, aquí o que queredes enmascarar é o que vides facendo desde fai 4 anos, que non sacastes o contrato da luz, nin vos adheristes a nada. E o que é moito máis grave é que esas facturas de suministros de o alumeado público xa en novembro do ano pasado veu unha regularización e veu unha optimación, e agora que veñan 290 facturas que teña que adelantar o Concello Cartos cando non hai cartos para facer outras actividades ou cando se deixan cousas polo camiño, estamos adelantando a Naturgy cartos do noso Concello porque a empresa adxudicataria non está facendo ben o seu traballo e os políticos responsables tampouco, porque eu creo que o técnico tería prioridade sobre isto para xa imputarlo e non agora pagamos e despois pedimos o reembolso co traballo que iso conleva, porque virá outro expediente aquí a pleno para facer ese trámite. Entonces, sí que teño que felicitalos, porque son mestres en atascar os servicios económicos e o resto de departamentos deste Concello. 4 anos despois siguen facendo o mesmo e están demostrando políticamente a súa incompetencia de xestión, porque é gravísimo que veñan 290 facturas da luz, co que iso conleva. Grazas para esta primeira intervención. Gracias. Avelino, ten a palabra. Ben, en primeiro lugar, aclarar que aínda que a veces eu intento sempre ter un intento cordial, eu non me río, porque debe ser a enésima vez que temos este debate neste pleno. Eu creo que é un tema serio. Despois dicirlle que, señor Vilariño, a verdade é que vostede sempre está poñendo en dúbida ou sembrando a dúbida de que nós nos saltamos a torera os informes dos secretarios e dos técnicos. Nós aquí facemos todo en base ao que nos informan e á legalidade, e non hai ninguna dúbida deso. Dicirlles tamén que igual non se deron de conta de que a luz non só lle subiu ao Concello de Lalín, que lle subiu a toda a veciñanza, e que vostedes nos pretendan dar leccións sobre a xestión da luz neste Concello, co que se traballou neste mandato, co que está supoñendo de aforros, porque vostedes imagínense que non houbéramos cambiado o alumeado todo o público, a veciñanza, as facturas que estaríamos pagando a hora da luz se non tuéramos todo o alumbrado público. E dicirlles tamén que aquí van as do gas, e voulles poñer un exemplo xa que falan dos informes técnicos. Mire, teño aquí un informe que lle recolle que se nos houbéramos añadido, por exemplo, gas ao acordo da FEGAN, da FEM, o Concello de Lalín pagaría máis polo gas que está pagando. En concreto, se tuéramos co acordo da FEM, pagaríamos cerca de 100.000 euros e así estamos pagando 76.000 euros. E así o recolle un informe técnico. Co cal, antes de decir de que hai que añadir só aos acordos, hai que botar números e seguir os informes, porque igual non é tan rentable como vostede pretende decirlos. Tamén dicirlle que nos diga que atascamos os servicios de Facenda. Vostede, señora Varela, que foi concelleira de Facenda e non foi capaz de sacar orzamentos cando este goberno sacou en tempo e forma
4 orzamentos como lle respondía e agora sacará o seguinte, pois pareceme bastante curioso. E ademais dicirlle que debeu obviar o que dixen na miña primeira intervención, que as facturas agora mesmo xa lle están sendo imputadas á empresa. Como comprenderá, é un contrato moi grande, complexo, que nos está dando un gran servicio, pero evidentemente leva un tempo en que se poña a funcionar en perfecto estado, a que se engrane todo e que administrativamente todos sabemos o complexo que é pois darlle cabida a todos os expedientes e que todo este encarrilado. Agora mesmo xa está, xa as facturas están indo á empresa, co cal o resumen é administrativamente xa as facturas van á empresa, os veciños están aforrando gracias ao contrato que sacamos e ademais temos un mellor alumeado público con unha mellor calidade para toda a veciñanza de Lalín. E, por certo, facturas que vostedes tamén traían a pleno e por eso digo que vostedes eran coñecedores destas facturas. Gracias, Abelino. Segundo turno. Paco, ti intervés? Intervés de segunda? Sí. Ben, Abelino, eu, de verdade, se algo non me molesta de ti, son as túas risas. A min, frente ao que xa achacan outros, eu sempre digo que ti te tes que erguer cun sorriso grande e sempre cho digo pola situación que tes nesta casa. Pero, mira, unha pregunta para que conteste vostede, para que me conteste o alcalde ou me conteste a interventora. Están cometendo unha ilegalidade con este tema, sí ou non? É unha pregunta clarísima. Eu asegúrolle que están cometendo unha ilegalidade ao longo destes anos, porque non o sacan a concurso. Vale? E isto ven, ademais, con reparo, como ven todos os meses, e, polo tanto, é un informe negativo. Hoxe non o temos do secretario, pero, como sempre, neste tema témolo da interventora. Polo tanto, insisto na pregunta. Están cometendo unha ilegalidade con este tema, sí ou non? É moi doada de contestar. Eu asegúrolle que sí e que, polo tanto, vostedes contesten e deixenlle, que xa sei que non o van facer, contestar, desde logo, o máxima responsable deste tema. Vostede un demagogo, ainda que intente dicir que os demais o somos, bueno, pois de profesión. Eso é máis que evidente. Intentar sacar peito de algo que está, insisto, cometendo unha ilegalidade este goberno e que lle está a súa ilegalidade saindo moi cara aos veciños e veciñas de Lalín, non ten defensa posible. Non pode ampararse en decir que é un contrato complexo. Vostedes non o sacan e por iso digo expliquen por que non o sacan, porque anos tiveron. Non veña agora co tema da FEN ou da FEGAN, que sería máis barato sería, e se non, escoíteme, por favor, sería, e se non tamén o reto a que me conteste, se vostedes, que isto xa non é opcional, ademais é obrigatorio, licitaran este contrato. Vostedes están facendo de ouro a unhas empresas de ouro, están cometendo unha ilegalidade, están vindo pleno tras pleno, con reparos, polo tanto, con informe suspensivo de gastos ni máis ni menos, por exemplo, neste pleno, de casi 300.000 euros, e, insisto, a paciencia ten un límite. Ten un límite. Xa o advertimos no anterior pleno que a paciencia ten un límite e vostedes están sobrepasando todos os límites. Moitas gracias, señor Vilariño. Turno para o PSOE? Non? Alba ten a palabra. Remato rápido. Bueno, non rizo. O certo é que seguen vindo unha vez detrás doutra todos os plenos facturas reparadas. O certo é que iso é do que falamos todos os meses. Vostedes fai máis de 4 anos dicían e prometían que a metade de mandato, do pasado mandato, ia estar todo en perfecto estado de revista, mas o certo é que máis de 4 anos despois non estamos nesa situación, ni moito menos. E así é como a día de hoxe, pois temos neste ano 263 facturas e importes de máis de 1.100.000 euros só no que vai de 2023 e a falta de algunhas xuntas de goberno en facturas reparadas.
Isto non o digo eu, nin o di o Partido Socialista, nin o di sequera a bancada da oposición, senón que o di os informes dos técnicos dos que vostede, por certo, está falando. E din claramente que o uso reiterado deste procedemento constitúe un fraude da normativa. Repito e repetirei unha vez máis se fai falta, repetirei seguramente no pleno seguinte porque volverán facturas deste tipo a pleno. Non vou dicir nada máis. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. A ver, mira, Abelino, eu sempre suxerín, porque os técnicos desta casa así o suxerían no seu momento e sígome ratificando, non me podes traer un informe extrapolado do gas actualmente. Eu faloche de adherirte ao contrato da FEN da luz durante 4 anos. Entonces, encántavos mezclar para que a opinión pública non sepa do que estamos falando. Estamos vos falando tamén que non sacastes o suministro da luz para os edificios públicos. Entonces, queredes desviar todo ao alumeado público para volver outra vez enmascarar a realidade e querer vender solo fume, que eso dásevos moi ben e cómpranvolo, pero non é así. A realidade é outra. Entonces, aquí o que se vota de menos, e como che dixe na primeira intervención, é un informe do técnico imputándolle estas facturas que ti dis que están mal. Aquí hai facturas registradas desde xaneiro, que xa poderían haber sido imputadas á empresa. Estamos a finais de agosto, é dicir, 8 meses. Canto ides tardar en imputarllas as que lle correspondan á empresa adxudicataria do alumeado? Entonces, non me veñas dicindo que é unha etapa transaccional, porque non xa compramos, é dicir, nin xa compra ninguén a estas alturas. E despois, mira, sí, fun concelleira de Facenda. Gobernamos en minoría. Vos apoiabadesvos en quen vos apoiabades para poder afogar o goberno. Cando tuvemos maioría, sacamos o orzamento. Entonces, non veñas sempre remitíndote a eso, porque creo que xa eres cansino. E nós, por responsabilidade, pedímosvos pactalos. E sentámonos e hai fotos desas reunións. E vos presumides de sacar 4 orzamentos en tempo e forma. Non mintas. Gobernastes 4 anos e gobernastes un ano cun orzamento prorrogado, que é gravísimo. E cando é innecesario, e disteslle outra vez un traballo ao Departamento de Intervención, porque o orzamento entrou a 2 días de rematar o ano, e houve que imputar todo o anterior orzamento, entonces non veñas presumindo da vosa nefasta xestión, porque aí o único, cando desde a bancada da oposición vos dicíamos que non sacarades ese orzamento, que sacarades o do novo ano, porque non vos axudaba en nada, máis ben todo o contrario, e non atascabades. E aquí, sí, Abelino, estás atascando o Concello porque o Departamento tuvo que tramitar pola vosa nefasta xestión 290 facturas. Desde xaneiro a xullo están aquí as datas de rexistro. Os datos constan nun informe público. Moi ben, moitas gracias. Señor Vilariño, como vostede me fixo unha pregunta, eu non lle vou a contestar eu, senón que vai a contestar Teresa Varela. Cando traía este expediente a pleno sempre dicía, está recollido así, que era outra forma administrativa de darlle encaixe ao pago das facturas para non haber un requerimento, un enriquecimento ilícito por parte do Concello. E despois simplemente dicirlle que, señora Varela, vostede pode dicir o que queira, pero existiu unha pandemia e nós votamos 4 anos e sacamos 4 orzamentos. Ben. A ver, eu creo que xa lle contestou usted. Ben. Mira, Abelino, é que unha cousa é un enriquecimento inxusto dunha factura e dun servicio prestado que contrata o Concello. Entonces, sí, pero é que estamos falando doutro trámite totalmente distinto. Entonces, pídoche que antes de replicar ou de nombrear a nadie que leas o informe de intervención. Porque isto trátase
de imputar parte destas facturas a outra empresa privada que foi a adxudicataria do servicio. Temos facturas rexistradas desde xaneiro a julio. Entón, non veñas mesturando. Outra cousa é que eu fago un servicio que non teño contrato e que teña que vir a aprobalo para que non haxa un enriquecimento injusto. Entón, cando falas con propiedade. E cando me nomees, tamén o faz no mesmo sentido. Grazas. Moi ben. Moitas gracias. A verdade é que eu quedo asustado do nivel que temos neste pleno, con este punto. Precisamente, se algo podemos presumir este goberno é de facer unha exquisita xestión no tocante ao consumo enerxético. Conseguimos a máxima subvención do Estado na historia de la LIN para cambiar o alumbrado público. Cambiamos o alumbrado público. É normal que unha empresa, que por certo, recórdolle, señora Varela, que esta empresa que nos sacamos a licitación e que ganou o concurso, ten o prezo congelado por 12 anos. 12 anos o prezo da luz congelado. É xusto antes da suba. Imagínense o aforro que estamos tendo. Pero é normal que cos CUPs, que había centos e centos e difíciles moitas veces de contrastar, é normal que haxa estes flecos. É perfectamente normal. E logo que vostedes nos queiran decir de que na xestión enerxética que somos... Home, no último pleno a señora Varela dixo que a ver por que estábamos pagando máis gas da conta porque se nos adheríramos ao convenio da FEN que era moito mellor. Obviamente dixemos, non sei xa que teña razón, vamos miralo. Mirámoslo e resulta que estamos aforrando un 25% con respecto ao convenio da FEN. Estamos aforrando un 25%. Por lo tanto, a ver, mire, vostedes, eu xo dixen públicamente, pero vexo que cando decimos algunhas cousas que vostedes non queren oír, pois non lle fan caso. Nos, na anterior legislatura, a finales, un mes antes ou así de acabar, xa tiñamos as bases para sacar o pliego de condicións administrativas, para sacar unha S para os edificios. Aí vai ir o consumo enerxético, todo. Aí vai ir o gas, aí vai ir o gasoil, aí vai ir a enerxía eléctrica. E iso prácticamente témolo ultimado. Contratámolo hai 4 anos cunha empresa. O pliego está nos revisando agora en intervención, en contratación, para sacalo. Por lo tanto, que a nos acusen desto é un mundo ao revés. É que son os únicos que fixemos algo por aforrar enerxía fomos nós, pero a anos luz de calquer outro concello de Galicia, e atrevirame a dicir que de España. Mire, sacamos unha S para o alumeado público, cambiámoslo todo, estamos aforrando do orden de 500.000 euros o ano. Pero é que agora estamos sacando, vamos sacar outra S, señor Vilariño, xa temos as bases feitas, solamente faltan cadrar os flecos con contratación, porque xa está, o documento estaba listo para antes das eleccións, pero non quixemos quitar en plenas eleccións. Por tanto, vai salir, pero non quixemos sacar en plenas eleccións por razóns obvias. Bueno, ben, mire, nós ahora temos un pliego feito para sacar unha S de todos os edificios. Son un feixe de edificios. Están os centros sociales todos. Non vos podedes imaginar, nin por asomo, se vos pregunto cantos edificios ten o Concello de Lalín e vades patinar todos como patinei eu, porque eu pensei que tiñamos a mitad dos que temos. Entón, agora precisamente a idea é sacar unha S de todo o que son edificios, co cal quedará en maus de eses tanto o alumeado público como o consumo enerxético, é dicir, o 100% do consumo enerxético do Concello vai estar vinculado a dúas empresas que van facer ofertas que como mínimo, no caso dos edificios, vamos a forrar do orden de 400.000 euros, que xunto cos 500 que estamos aforrando ao alumbrado público, probablemente cheguemos a un aforro de case 1 millón de euros. Por lo tanto, home, que a vostedes nos acusen a nós xusto do que mellor facemos, porque non é probablemente unha cousa que fixéramos mellor que outra. É a mellor cousa que fixemos o goberno de Lalín. A mellor cousa, o aforro enerxético. E xa se verá agora co plan que vamos a sacar. Así que, miren, poden criticarnos porque veñan unhas facturas de gas e de electricidade, pero xusto non nos acusen de mala xestión nin de mala praxis, porque xusto ao revés. Eu espero que cando acabemos de sacar os edificios sexamos o primeiro concello de Galicia que ten íntegramente toda a enerxía contratada
con empresas que xa non teñen que ver con Naturgy non con ninguna outra, porque despois esas empresas compran ao mellor postor. Eu, por exemplo, non sei a quen lle está comprando a Acciona a enerxía eléctrica para o alumeado público, pero creo que a Naturgy que non. Por lo tanto, con eso, o que lle digo é que nos acusen do que está ben, nós de vez en cando tamén metemos a pata, non somos infalibles, pero xusto neso é a joia, a xoia da corona, da nosa coroa, é o tema enerxético. E cando acabe este mandato, verán como o Concello de Lalín é o máis eficiente enerxéticamente de todo Galicia. E terminarei a dicir que entre os primeiros de España. Vamos a votalo. A ver, é o chisme de cierre, xa entrevistas, máis. Sí. É que agora puxen a votación, non se dá. Pero fala que to oímos perfectamente. Ti dicías que querías que respondera se cometemos ilegalidade ou non, non? Ben, digo eu. Pois respondo, oye. Según me consta a min, non. Bueno, hombre, pois non, porque estou contestando eu. Usted preguntoume a min. Se eu preguntar a interventora, pregunta a interventora. Usted preguntoume a min. Constalle que están cometendo ilegalidade? Non. Eu dígolle que non estamos cometendo ninguna ilegalidade. Obviamente, terei fontes. Pois, a ver, estoulle contestando eu, usted preguntoume a min, eu contesto eu, terei as miñas fontes. Estoulle dicindo que non cometemos ninguna ilegalidade. Ninguna. Vamos alá. Estamos votando. Eu aquí todo o mundo que me pideu tempo en calquer cuestión ya dei sempre. Non se nega, é que contestei eu. El preguntoume a min. Pero preguntoume a min. El preguntoume a min, eu contestei que non. Ben, a mí faltan aquí por votar alguén. Hai 20 votos. Falta Paco Vilariño. Ahora sí. Votos emitidos 21, a favor 12, non 5 e abstencións 4. Apróbase por maioría. Imos co punto seguinte. Proposta de festivos locales. Xo falamos na Comisión Informativas Pertinentes, que sempre é o eterno debate se lunes dos Dolores e máis lunes do cocido, pero xa falamos de que tal e como agora mesmo teñen previstos comercios e as empresas, que era mellor seguilo, ainda que poderíamos debatilo en algún momento, pero cara ao ano que ven, que xa non dá tempo, continuar lunes e martes dos Dolores. Por lo tanto, a proposta que ven aquí é o día 23 e 24 do ano que ven, que son lunes e martes dos Dolores. Queredes falar do tema ou votamos? Votamos entón. A ver. Ten a palabra. Sí, outro día nas comisións é certo que está vostede expresando. Incluso había algunha proposta de xente que se pronunciaba a favor de facer o luns do cocido festivo, quitándolle as festas. Nos, como BNG, non o vemos, nunca o vimos, queremos que está mellor así por distintas razóns. Tampouco entendemos que se poda facer un luns festivo para que a xente, e que se entenda a expresión, pois descanse da borrachera ou descanse simplemente de sair a fin de semana ou do traballo que tivo. Quero dicir, creo que estou sendo claro, quero dicir, un festivo sin ningún tipo de programación
estirar máis a fin de semana do cocido. Creo que é máis que evidente que non ten sentido, pero que en todo caso que si facemos é unha proposta frente ao que nós creemos, pero nós como non temos a razón suprema, como vostede di, pero sí que temos unha posición clara respecto a que defendemos que os festivos por distintas razóns se manteñan como están. O que sí que lle propoñemos para o seu estudo é precisamente non tratalo nunha xunta de voceiros, senón que se faga unha consulta á cidadanía de Lalín e que se poda, porque este é un tema tan manido e que todos os anos estamos coa mesma, e que a xente se poda pronunciar ao respecto para poder escoller os festivos que quere. Sería algo ben doado e onde a xente podería votar, e eu creo que sería o máis correcto. Insisto, tendo clara a posición do BNG, pero que eu insisto, nós sí que non o vemos nunha decisión dunha xunta de voceiros, senón que o que sí que lle propoñemos para que se faga, se faltaría máis, se vostedes teñen a ben, é unha consulta para que a veciñanza poda votar os seus festivos, porque efectivamente é un debate que hai aí, hai distintas posicións e que se poda decidir dese xeito. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Rafa, ten a palabra. Sí, fun eu quen propuxo a posibilidade nas comisións de que se pudese estudiar para algún ano deste mandato, non legislatura, mandato, esta posibilidade. Dende logo, a proposta que eu fago en nome de Compromiso é de que nos sentemos a estudiar esta posibilidade. Dende logo, a proposta de Compromiso de estudiar o luns do cocido non sería en ningún caso para o que formulou o voceiro do BNG de descansar dos efluvios do Deus Baco, senón que houvese actividades culturais relacionadas precisamente con unha feira que nos identifica a nivel internacional e, polo tanto, a min pareceme ben se se decide este pleno seguir cos 2 días das dores, non hai ningún tipo de problema, pero creo que non estaría de máis sentarnos a estudiar as posibilidades de, se tivese beneficios para o Concello de Lalín en todos os eidos, pois probar polo menos, pero insisto, darlle contido a este luns hipotético do cocido. Por lo tanto, Compromiso que di que estamos dispostos, cando nos convoque a alcaldía, a sentarnos a falar polo mido desta cuestión, aceptando que este pleno decida en este momento, pois eu creo que este ano ten que ser, lóxicamente, para o próximo ano, ten que seguir as dores, pero sí sentarnos cos diferentes sectores do pobo para falar eso. A mí unha consulta popular, lóxicamente, como demócrata, nunca me vai parecer mal, pero penso que nós estamos escollidos aquí precisamente pola veciñanza para ser os seus representantes, aínda que, insisto, non está nunca de máis pois ter máis opinións, faltaría máis. Nada máis. Alguna intervención máis? Ben, eu permítame, señor Vilariño, dicirlle que estou máis de acordo co que di o señor Cuíña que co que di vostede. Pero estou máis de acordo por razóns obvias, porque é o que sempre defendemos. En todo caso, é un tema controvertido e permítanme unha brincadeira, xa que estamos en tempo de constitución do Goberno do Estado, si finalmente logra facer goberno o PSOE e máis os outros todos, como a Yolanda Díaz estará, obviamente, será un dos pesos pesados nese goberno, probablemente digo, como si collo que inventou o traballo vai detrás dela hasta Madrid, probablemente nos dé aos concellos a facultade de ter 3 festivos en vez de 2 e xa arreglamos o problema con Yolanda Díaz. Poñemos lunes, martes dos Dolores e máis o resto. Bueno, é unha brincadeira, perdón. Vamos a votar. Votamos. Cortádeme o micro por se digo algo improcedente, digo. Non, o micro, digo, que me cortes, por se digo algo improcedente. Vale. Non me corta. Teresa, fáltame por votar Teresa e Pablo Areán. Oiches, córtame o micro. Ah, perdona, non che oía. Porque non acabar o tempo. Votos emitidos 21, a favor 21, queda aprobado por unanimidade. Vamos co punto 8, moción do Grupo de Goberno para solicitar ao Goberno de España a modificación da Lei de Protección
dos dereitos e do benestar animal no que se refire ao establecemento de obrigas inasumibles para os concellos ou ben a dotación orzamentaria. Ten a palabra o noso portavoz, Abelino Souto. Ben, pois xa foi un tema que falamos aquí neste pleno, pero agora pois con algunhas novidades e ademais pois acercándose a fecha de cumprimento da mesma. Eu creo que, na miña humilde opinión, creo que non hai nada peor neste país seguramente para os animais que o Ministerio de Dereitos Sociales, a Xenda 2030, Podemos e demais. Creo que un goberno que conseguiu enfrentar ao mundo rural coa cidade a través do descoñecemento, que fixo unha lei desde o populismo, desde o sectarismo, a centos de kilómetros, sin escoitar a ninguén, e ademais encabezada por ese de le roban la leche a las vacas. É unha lei que xa todos sabíamos que iba a augurar e que iba a facer honor aos ignorantes que a redactaron. E non o digo eu, dino as máis de 6.000 alegacións que presentaron expertos, comunidades autónomas de todos os colores, incluídas do Partido Socialista, veterinarios, e ademais dino tamén os máis de 800 científicos, expertos e biólogos que redactaron un manifesto en contra desta lei e que tamén se lles fixo caso totalmente omiso. Aquí nadie está en contra de que se protexan os animais. Nadie. Eu quero deixalo claro. O maltrato dos animais é un problema que, por suposto, que hai que combatir, pero nunca se debe utilizar, eu creo, para confrontar, para facer un lobby desto e, ademais, outro negocio. E vou explicar por que outro negocio con isto. Curso para ter cans. Pero que tontería. Ustedes imagínense unha persoa como a miña abuela, que leva toda a vida cuidando dos cans e dos gatos, pois agora vou a levar a facer uns cursos. Claro, a quen vai dar eses cursos? Outro chiringuito máis de Podemos. É que conste que a min isto me parece un señuelo con todo o que ten a lei, porque isto é o menos grave. Multas de ata 50.000 euros se che escapa a cadela, aquí os que somos da aldea, e che queda preñada. Pero tranquilos, que hai solución. Xa nos la explicou Sergio García Torres. Tes dúas opcións se a cadela che queda preñada. Ou lle das unha pastilla para que aborte, así explicou nun vídeo que está nas redes sociales, ou déixala quedar, daste de alta como criador profesional, agora darémonos todos como criadores profesionais, pero non podes vender os cans, senón tes de multas de hasta 10.000 euros. Hasta aquí chego ao punto. E logo, pois o que nos atañe tamén aos concellos. Pois se non era pouco, agora obligan-nos aos concellos a ter un centro de protección aberto 24 horas e a un veterinario con disponibilidade. E quen paga isto? Supuestamente esta norma non iba a ter ningún efecto, nin iba a ter gastos presupuestarios. Vaya se vai ter. Quen vai pagar o veterinario? Quen vai ter o centro? Dámonos de conta da auténtica barbaridades que recolle esta lei. E pregunto meu, que pensará moita xente que vivimos nas aldeas, que vivimos nos pueblos, e que pensará a xente da Galicia ainda máis rural que a Lalín, que non teñen moitas veces médico, que teñen que ir a ayuntamientos do lado, que non hai centros médicos. E agora resulta que, pero señores do Bloque, non se me poñan así, que vostedes apoian o goberno que aprobou esta lei. É que, claro, vostedes que... Señor Vilariño, non se poña vostede tan alterado que... Eu digo, e agora, algúns ayuntamientos con 500 habitantes, pois terán que abrir un centro para atender os cans, para atender os gatos, burras, cabras e todo tipo de animais que aparezca. Eu invito a todo o mundo a que se lea esta lei e que se perda un minuto do seu tempo, e vou dicir perdelo porque non vale para nada, en escoitar pois a xente que redactou esta lei, porque non sei se riría ou se botaría as mans á cabeza. E como ben dixo xente, tamén, dicilo, do Partido Socialista, eu creo que deben rectificar, e agora xa fora os chascarrillos, esta lei inmediatamente. Por todo o que conleva, e neste caso no que nos conleva aos ayuntamientos. Ou ben nos pasan fondos, que eu non estou nin de acordo que nos pasen fondos, eu creo que deberían suprimir esta lei. Pero da A hasta a Z. E isto foi, porque non teño máis tempo, un pequeno resumen das auténticas barbaridades e do que se fai cando se lexisla a centos de kilómetros, cando se ignora totalmente o que che están dicindo calquera persoa de distintos cores políticos e non se fai caso simplemente
por sectarismo político, e esta é pois a legislación que vamos a ter que sufrir nos próximos meses. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Que aí interven Paco. Ariana, interven Ariana. Vale, bueno, con respecto a este tema, creo que non somos sospeitosos de acertar todo o que se na lei sin miramentos, porque de feito Néstor Rego no Congreso xa foi moi crítico o goberno do Estado por feito imposible de entender de que a lei deixe fora as corridas de toros, que é a exposición pública da cultura. Así, sin miramentos. Pero, bueno, claro, entendemos que para todo hai clases, incluso para isto. Tamén hai que decir que nós, como Concello, creo que temos capacidade para facer bastante máis do que se fai, porque igual é que non me dou conta, pero que se fai neste Concello, nesta materia. Se alguén non sabe, que despois conteste, por favor. Ninguén pretende, se o pretende, vai por Dios, leva clara que la LIN sexa vanguarda neste tema, tampouco é necesario que vayamos, pero tampouco é necesario que vayamos a apretar de mal e arrastras. Non quero, claro, para non de dinheiro e de inversión neste asunto, porque despois acusados de que vou a clases de matemáticas do SOE, bueno. Pero, bueno, cos cartos que se moven aquí, non me dixades que non se podía facer algo, un pouquiño máis, neste tema, neste eido. Simplemente, igual se podía andar cara adiante, en concienciación, en sensibilización, colaborando con colectivos que xa fan eles traballo, escoitando o que necesitan, reuníndose con eles. Bueno, penso que a veces non só se trata de cartos. Iba a dicir unha cosa, pero couteime. Penso que non só se trata de cartos, a veces o que se trata é de ter un pouquiño de vontade e un pouquiño de miras de futuro. Pero pensar en pedirlles a vostedes que traballen nisto e que o tomen en serio e que non pensen que son paxaradas, pensar en que poidamos ter, pois eso, un lugar para albergar de xeito temporal animais extraviados ou abandonados, pensar nun control poboacional de gatos, pensar nestas cousas que se fan polo mundo é complicado neste Concello, sobre todo cando temos en frente a parte de demagoxia pura, chiringuito de Podemos, madre mía, curso para ter cans, madre de Dios. Pensar en pedirlles a vostedes algo neste ámbito, cando se pechou un parque canino por 4 ou 5 que non estaban de acordo, que a ver, imagínome de que pau iban, pois de repente un día pola mañá estaba posta unha cadena e un candado e veña amigos e amigas a andar por aí adiante, a pasear a outro lado. Pensar en que vos tomedes en serio isto é quimera total. Polo tanto, para rematar, a pregunta é: se o Goberno Central vos mandar a carta para dito fin... Terminou o tempo, espere. Quédame nada. Dalle. Se o Goberno Central vos mandara cartos para dito fin, vos usaríadelos con sentidiño e bo criterio ou pensaríades que é para unha atrapallada? Porque aquí, ao final, uns por outros, uns non mandan os cartos e outros non teñen a vontade e a casa está sen barrer. E tomarse isto a broma, home, está ben que non estés de acordo, que non esteades de acordo, pero, home, poñer estes exemplos que eso é demagoxia pura. Non se debería. As leis, en todos os ámbitos, normalmente tomas non, redactas xente que a veces non está informada. Moitas veces, non só neste caso. Vale, entón, dar este tipo de exemplos de cursos para cans, cadelas que quedan preñadas por aí, e todo iso pareceme facer ridiculizar este asunto. E creo que non estamos para ridiculizar este asunto. Pareceme grave, de feito. Bueno, con isto remato. Gracias. Polo que vexo vostede está de acordo coa lei, non? Xa dixen a miña opinión ao principio. No, pero xa entendín que pero está... que eu non me parece que esta lei sexa para rirse, en plan, é que agora non podemos matar unha mosca, é que se matas unha rata que topas na casa. Non se trata de eso. Ten a palabra Ángela Álvarez. É importante.
Ángel, ten a palabra. Moitas gracias. Bo día. O primeiro que os animales de traballos que non son considerados mascotas están excluídos desta lei. Vamos a ver. Os grupos da oposición presentamos no pleno doxe propostas realistas para mellorar a vida dos veciños e veciñas de Lalín. Vostedes, pola contra, traen a este pleno unha moción que saben que non ten recorrido e que, polo tanto, non aporta nada ao noso Concello. Case todas as mocións que presentaron no último ano foron peticións ao Goberno Central e ningunha tivo éxito, pero vostedes insisten. Agora pretenden que o Goberno de España modifique a Lei de Protección dos Dereitos e Benestar dos Animais. Din que é unha lei inasumible, que non se pode cumplir, que fan falta máis cartos. Vostedes, que gastan 80.000 euros en orquestras ou 12.000 en poñer macetas nas farolas dunha soa rúa. Na súa moción din textualmente: nada se sabe das liñas de subvención por parte do Estado aos concellos. Non é certo. O Ministerio de Asuntos Sociais convocou as axudas o 9 de maio de 2023 e o prazo para presentar os proxectos permaneceu aberto 2 meses. As axudas cubrían o 100% do financiamento dos proxectos. Se non o solicitaron, como parece ser, agora toca ao Concello poñer os cartos. Nós pensamos que unha sociedade que se preocupa polo benestar animal é unha sociedade mellor, e iso é precisamente o que fai esta lei, nin máis nin menos. Protexer os animais domésticos contra o maltrato e o abandono. A vostedes parece que iso non lles importa. O que lles preocupa é que o texto se refira aos animais como seres sentintes. Ignoran que a Lei de Benestar Animal de Galicia refírese aos animais do mesmo xeito, seres vivos dotados de sensibilidade, artigo 3º. É a mesma definición e é, por certo, unha lei do Partido Popular. Nós vamos votar en contra da súa moción, porque non é seria, porque non está traballada e porque non ten recorrido. Póñolles outro exemplo, aínda máis claro. Vostedes piden a modificación por inasumible do artigo 22 da lei, que se refire á recollida e atención dos animais. Este artigo é unha copia case literal do artigo 22 da Lei Galega de Benestar Animal, que está vixente en Galicia desde o ano 2017. Con esta moción vostedes evidencian que descoñecen a normativa galega nesta materia. Non conten con noso apoio. E remato dicíndolles o mesmo que lles dixen no último pleno. Está ben pedir, pero é moito mellor facer. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno para compromiso. Miguel Medela ten a palabra. Ben, hola, bons días a todos e a todas. Bueno, aquí na moción presentan os artigos que collen ao Concello, non? Senón, nós, desde logo, que con esta lei, pois non é que estemos moi de acordo. Non é que estemos moi de acordo, non, porque ten moitos artigos que non teñen moito sentido, non? Pero, bueno, pero vamos aos artigos que presenta a Concelleira de Medio Ambiente, non? En primeiro lugar, entendo que a recollida de animales abandonados, pois a ben porque, máis que nada, levase facendo moitísimos anos aquí, e, por certo, que non temos nin sitio onde deixalos, nin persoas que os poidan recoller, porque usamos o GES, usamos a Protección Civil, e eles non creo que estean preparados para facer tal traballo, non? E despois, ademais, cando temos os animales, levámolos alá para ir para as naves que tamén están como están. Eu o que quero, sí que estamos a favor desta moción no que presentar que o Ministerio faga a subvención a tal servicio, non? Tal servicio que se podía facer sobre un convenio sobre unha empresa para tal recollida, non? Para a recollida de animales e dedica a tal fin. No artículo 29 xa temos, usted fala do artículo 29, pois aquí temos dous parques, agora que abriron un, pero teñen cerrado o outro. Lóxicamente, ese artigo xa estaría coberto, non? E despois tamén dicirlle á Concelleira de Medio Ambiente, como é a que presenta a moción, pois dicirlle que cargas impropias é recoller a basura nas estradas de titulación de provincial, estatal ou autonómica, non? E para agora nada máis. Gracias, Miguel. Ten a palabra o portavoz Abelino Souto.
Ben, en primeiro lugar, Anxo, pois vou empezar por ti. Mire, eu que teño moito que aprender e seguramente me pode dar leccións en moitas cousas. Agora, en que os animais son seres sentintes, pois creo que o coñezo bastante, porque, entre outras cousas, pois son un loco que dorme encima dunha vaca, por exemplo. Entón, a mí non me vai explicar que os animais teñen sentimientos, carácteres e demais. E, ademais, a vostede non lle vou a contestar eu sobre o que dixo, senón que lle vai a contestar a teniente alcalde de Silleda, Mónica González, que di: la nueva ley son inasumibles por el coste que suponen para el concello pequeño. Aquí teño o recorte de periódico donde a señora teniente alcalde de Silleda pois sale criticando esta lei, co cal xa lle contesta ela. Decirlle tamén a señora Arianda que chama a atención que parece que só está en contra, que a única crítica que fixo foi que non meteron os toros na lei. Entón entendo que co resto todo da lei pois está de acordo. A verdade é que me sorprende bastante. Despois dicirlle que, claro, fala vostede de que se fai aquí. Mire, nós temos un servicio de recollida que se chama CAN da Diputación, que os cans se recollen e logo lévanos. Ou vostede que pensa que facemos cos cans? Pregúntome. Despois di que se fixo de colaboración. Mire, hasta este mandato, na anterior etapa que estaba o concelleiro César Reboredo, colaborou en moitísimas ocasións coas asociacións de Lalín, colaborou cos gatos feridos e, máis lle digo, superan cerca dos 10.000 euros o que se investiu en coidar os animais abandonados por parte deste Concello na anterior mandato. O cal, xa que vostede me pregunta, eu contéstolle. Di vostede que parece que estamos aquí ridiculizando este asunto. Para nada. Isto é o que recolle a lei. E isto é o que explica, entre moitas outras barbaridades. E non o opino eu, ni moito menos. Opinano centos de expertos, centos de veterinarios, de biólogos, que ata se xuntaron para firmar un manifesto en contra desta legislación. E logo, como sempre, pois, aquí saleu o triángulo máxico, só lle faltou sacar os salarios, que son orquestas demagoxias e salarios. Foi o único que lle sacou, que é o único que lle faltou por sacar, que é o argumentos que sempre utilizan. E dicirlles que unha lei destas, que existe, por exemplo, en Galicia, é unha lei que se ten que intentar sacar por consenso, para que non pasen estas cousas, como a lei que sacou o Partido Popular, que, por certo, votaron todos os grupos políticos esta lei. E eu repito, e con isto remato, que o que hai que ter é sentido común. E non se trata de que nos manden cartos ou non. Simplemente, que pensará calquer veciño, calquera persona que nos escoite que vamos gastar fondos públicos en ter un veterinario 24 horas por se aparece por aí un cabalo ou por se aparece por aí unha ovella ou se aparece por aí un castrón para atendelo, que é o resumen desta lei. Moitas grazas. Moitas grazas. Antes de poñer a votación no meu turno de palabra, porque saben que as mocións acordamos ter o turno de réplica o propoñente, dicir que me dame moita pena, Anxo, que o Partido Socialista opina así cando vostede debería saber que é todo o contrario. O PSOE tragouse a lei pola querencia do señor Sánchez a estar na Moncloa, porque senón non a votarían nin de broma. Coláronlle o tema dos toros, si mal non recordo, porque iban inicialmente, coláronlle o tema da caza, dos cas de caza. Polo tanto, o PSOE votouse a lei a rechina dentes. Non lle quedou outra, senón non a quería votar. O PSOE que lle dera que esa lei estuvera fora. E a prova é o que dice algún concejal como esta súa compañeira de Silleda, que obviamente é inasumible. Así que, a ver, eu creo que, señores do PSOE, está ben que defendan as mocións desde o punto de vista partidista. É legítimo, pero, sobre todo, non nos queiran fazer os demás parvos porque o PSOE non quería esa lei de benestar animal nin de broma. E sabémolo todos. Outra cousa que vostede teña que defendela aquí. E, Ariana, eu non lle vou a criticar nada, pero, mire, do que estou vendo, do que vai de mandato con vostede, dá a sensación de que vostede está nun plano superior aos demais. Entón, mire, eu asegurolle que aquí o máis parvo fai a Bios. Teño dito moitas veces. Parece ser porque cada vez que interven sempre di, como é o goberno, o sea, como a quen ríndose de nós, facendo chiste de nós. Oiga, mire, nós temos os criterios que temos e é tan respetable como o seu criterio.
Bueno, por eso, pero dá a sensación, eu digo que dá a sensación. Eu simplemente digo, ao mellor é como cando Paco Vilariño interviña Avelino e pensaba que estaba rindo del, cando eu seu cara. Alá o primeiro, sí, hai catranos, sí. Hai catranos cando interviña... Sí, sí. Ben, en fin, eu que quero dicir que ao mellor Ariadna é unha percepción miña, non o sei, pero, a ver, nós creo que temos o mesmo dereito a opinar que calquera outra formación política, faltaría máis. E, desde logo, a lei de benestar animal é un auténtico bodrio, e digo desde aquí públicamente, é un auténtico bodrio, que non tuvo en conta como este país. Pero é o que pasa cada vez que se fai unha lei, de que ás veces os que realmente teñen criterio, pois, bueno, pasa en todos os órdenes da vida. Tamén pasa a nivel autonómico. E é que desde un despacho fais unha lei que despois non ten moito que ver ca realidade, porque algún dos que redacta esa lei son xente que, desde o punto de vista social, son máis ben pouco sociales e non coñecen as consecuencias que vai ter o que poñen eles ali no papel. E despois a realidade, cando nos topamos ca realidade de bruces, ocurre o que está pasando. Con moitas, non digo que se sea só esta, pero esta é especialmente dañina para os intereses en xeral de todos. Non estamos de acordo, obviamente, e vamos a votala. Votos, emiten o voto. Votos emitidos 21, votos a favor 12, votos en contra 3 do PSOE e abstencións 6 de Compromiso e do Bloque Nacionalista Galego. Queda aprobada por maioría. Sí. Ti, Alao, primeiro pensabas que Avelino se ría de ti cando estaba falando. Ben, imos co punto seguinte, moción do PSOE, moción de compromiso por Galicia en relación ao estado da Capela de Santa Lucía. Ten a palabra ti, Rafa, ten a palabra Rafael Cuiña. Bo día de novo. Bueno, a Capela de Santa Lucía na parroquia de Bendoiro, limitando coa parroquia de Prado, é dunha longa tradición e é un lugar especialmente querido por moitísimos veciños e veciñas da zona e do conxunto do Concello de Lalín, que aparte da evidente carga religiosa tamén ten unha importante carga sentimental. Para min debo recoñecer que ten especialmente unha fortísima carga sentimental e, polo tanto, eso debo dicilo por diante, porque o mellor é unha moción un tanto, entre aspas, egoísta, porque a mí me interesa moito especialmente. Dai que eu lle pida xenerosidade ao Pleno para poder sacar esta cuestión adiante. Están unhas condicións lamentables, algúns temos tradición de ir ali todos os anos a acompañar aos veciños e as veciñas, moitos deles se dirixeron a min e constame que tamén ao señor alcalde con esta cuestión. Dende a iniciativa privada en máis dunha ocasión se tiveron que facer reformas en esa capela como a viga mestra e algunha máis para que non este en estes momentos no chan. Sei que falouse nas comisións, se trasladouse de que había un presunto proxecto xa feito polo Obispado. Eu preguntei por este proxecto, non consta ou ninguén non o coñece a día de hoxe. Polo tanto, o que se pretende é que dende a iniciativa pública, en este caso, quen debería facer esta cuestión evidentemente debe ser a Igrexa. Eu en eso estou absolutamente de acordo, pero como non o fai, eu penso que sí que existe un risco importante de que esta capela teña un problema estrutural importante que sexa despois irrecuperable. Eu creo que dentro do Concello de Lalín podemos encargar cando menos un proxecto para que isto despois poda ser pagado por veciños e veciñas en este momento. Insisto que eu que lle pido ao Grupo de Goberno e ao resto de grupos da oposición, en este caso, é xenerosidade, tendo claro, insisto, que isto debería ser pagado precisamente pola Iglesia, e o que lle traslado ao presidente do Pleno, señor alcalde,
é que se na parte resolutiva ou nos acordos se vostede considera que hai que modificar algunha cousa para que podamos chegar a estar de acordo, este grupo que lle fala está totalmente aberto a esta posibilidade. En esta primeira intervención, nada máis. Moitísimas gracias. Ben, perdón, só unha cousa, decir que, entre outras cousas, habría que restaurar tamén a parte do tellado e interior, pois o altar maior que eu creo que está, altar maior, bueno, o altar que hai ali, que está en unhas condicións bastante pésimas. E insisto que a parte da evidente carga religiosa para moitos veciños e veciñas, eu miro incluso máis por unha cuestión tamén cultural e de propio patrimonio, por así decirlo. Moitas gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Quen intervén? Ti, ten a palabra, Paco. Ben, eu obviamente en cargas sentimentais desde o BNG non vamos entrar, faltaría máis e as entendemos de sobra, por iso quero deixar a parte ese tema. Nos imos votar claramente en contra desta moción. Ten dous puntos que o primeiro estaríamos perfectamente de acordo, que onde indica o Concello de Lalín intermedio coa diócese de Lugo para que solucione esta situación. Eso, desde logo, é o que tiña que acontecer e nós votaríamos a favor, pero que, desde logo, con cartos públicos o Concello de Lalín teña que gastar un só céntimo en arranxar un ben da Igrexa, estamos radicalmente en contra. E, como digo isto, non quero convertir este debate nunha cuestión de fe, que xa convertiron outros e que nós, desde logo, nunca puxemos o acento aí. Primeiro, porque creemos que cada un pode ter e pensar o que lle dé a real gaña. Faltaría máis e eu creo que somos moi respetuosos con ese tema. Tamén digo que, e non me doi en prendas, igual lle fago un flaco favor, pero, bueno, non me doi en prendas, insisto en decir que nós temos en Lalín a sorte de ter un cura que, desde logo, é unha magnífica persoa, un auténtico demócrata e unha persoa, desde logo, exemplar, exercendo a súa responsabilidade e o seu cargo. E non nos doin o máis mínimo en admitilo e en, desde logo, decir a sorte que ten este Concello co cura que ten. E, ao mesmo tempo, tamén quero decir que nós, cando gobernamos, e eu en particular, arranxamos do cemiterio vello a capela e os almacés que vostedes deixaran destrozados e non nos doeu a máis mínima prenda en facelo, pero fixémolo porque era do Concello de Lalín. En definitiva, creo que cada un ten que asumir as súas competencias. Creo que a Igrexa goza dun patrimonio indecente, completamente indecente. Creo que, desde logo, hai moitísimas prioridades para os veciños e veciñas de Lalín onde gastar e non, desde logo, en amañarlle as propiedades á Igrexa e que, polo tanto, xa a Igrexa goza dunhos privilexios escandalosos, dunhos privilexios e un trato de favor que, desde logo, están pactados polos partidos de sempre para manter esos privilexios e esos pactos por debaixo da mesa e do que nós, desde logo, creemos que hai que separar perfectamente o que é a política da religión. Insisto, isto como base de funcionamento dun sistema democrático que é perfectamente entendible. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Quen fala? Mario López ten a palabra. Pois, bos días. Ben, protexer e coidar o noso patrimonio ten que ser de obrigado cumprimento, xa sexa por parte do Concello ou ben se é propiedade da Igrexa, neste caso da diócese de Lugo. O lóxico é que repare o obispado, que é un ben seu. Entendemos que un convenio de colaboración entre as partes será bo para arranxar a capela de Santa Lucía. Si ben é certo que, ademais do Obispado e o Concello, tanto a Xunta como a Diputación deberían implicarse no proxecto. Ben, miren, é unha capela do século XVIII. No seu exterior está ben conservada, excepto o tellado, que precisa de reparación. Eu outro día acerqueime ali a vela, pero non puden entrar no interior porque estaba pechada, evidentemente, pero dende as ventás obsérvase o retablo barroco con imaxes de madeira policromada
que presentan un serio deterioro e, ademais, existe certo risco de perigo para as persoas que acuden aos actos religiosos que ali se celebran. E por poñer en valor un pouco o que ten esta capela, pois miren, ten unha hornacina situado debaixo do campanario que presentan moi boa conservación. É unha capela moi venerada polos veciños de Bendoiro, Prado, Noceda e outras aldeas cercanas. Incluso nos constan visitas de veciños e veciñas de Lalín. Son moitas as historias e anécdotas que contan os veciños do lugar. Polo tanto, nos anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeiros de Compromiso. E remato como empecé esta intervención. Debemos protexer e coidar o noso patrimonio. Non nos moven intereses religiosos, senón a conservación do noso patrimonio e os intereses dos veciños e veciñas que desexan lles garantizan a pervivencia da capela. Se as administracións funcionaran como cos cidadás particulares, poderían exixirlle mantementos propietarios ao obispado, pero non o fan e pagamos todos. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno para Avelino. Ben, en primeiro lugar, anunciar que vamos a votar a favor desta moción, pero si quero facer unhas cuantas puntualizacións. Parécenos ben que Compromiso hoxe trouxera aquí esta moción, pero a realidade tamén é que xa se está a traballar neste asunto. De feito, o 25 de decembro, o alcalde, xunto co concelleiro César, estuvo na parroquia en Bendoiro, estuveron co pedaño e con varios veciños, e xa falaron sobre este proxecto, desa xuntanza que tiveron ali, César e o pedaño, algún veciño, xa estiveron tamén en contacto co cura, de feito, recentemente volveron a estar co cura e parece que a diócesis, por parte da diócesis, hai a vontade de xa de encargar ese proxecto para rehabilitar a capela. Co cal, como digo, nós vamos a apoiar, pero tamén é certo que xa o Goberno era consciente desta necesidade e, neste caso, ademais, en primeira persoa, o alcalde está seguindo este tema e, ademais, xa estivo, como digo, co pedaño e con veciños para ver as solucións e xa se estivo tamén falando co cura e parece que tamén que a vontade tanto do cura como da diócesis de Lugo que é arreglar a capela de Santa Lucía, situada na parroquia de Bendoiro. Moitas gracias. Turno para Rafael Cuña. Sí, pois agradecer ao Grupo de Goberno a súa xenerosidade en esta cuestión, agradecer ao PSDG a súa altura de miras en esta cuestión poñendo por riba os intereses dos veciños e máximo respeto a iba a decir, se me permite o voceiro do BNG, máximo respeto á postura do BNG, porque eu entendo que, de un punto de vista ideolóxico, é absolutamente coherente a súa postura, e a entendo e a respeto. E estou seguro que os veciños e veciñas tamén o entenden, porque ali tamén teñen os seus votos, faltaría máis. O sea que máximo respeto e non me parece mal en absoluto. Eu quero lembrar que a primeira vez que estiven ali co actual alcalde, eu creo que foi 3 días antes de que finase meu pai, que fomos os dous á capela de... E este último Nadal tamén estivemos os dous ese día e falamos desta cuestión de chegar a un acordo. Nos traémolo ao pleno para intentar, entre aspas, intentar aceleralo un pouco máis. Sei a vontade tamén do Goberno de que isto se solucione, polo tanto, gracias a todos polo voto afirmativo e máximo respeto a que non o fai, faltaría máis. Moitas gracias, Rafa. Señores do BNG, vostedes, sí, é que como non se acaba o tempo non se corta. Señores do BNG, vostedes teñen un problema de religión. Pero teñen un problema de religión de que vostedes teñen unha religión política dita ao UPG, que son os máis religiosos de todos os políticos que hai en España. Os máis religiosos son os da UPG. Eses teñen unha doutrina que non asalta un cabalo, porque é casi imposible de darlle para diante. Pero bueno, a ver, ahora gobernan Santiago, nada máis e nada menos que gobernan Santiago, patrimonio da humanidade, como saben, e que espero que tamén lle xía algo na cabeza
e se den conta de que algunhas cousas de comer non se debe xogar con elas, independentemente de outras cousas. Eu que quero decir é que, a ver, claro, a Iglesia ten moito patrimonio e ten máis cartos, obviamente, que podemos ter outros colectivos ou outras administracións, pero a realidade é que, aparte de que sexa un tema da Iglesia, é un tema de patrimonio. Conservar o patrimonio é algo necesario. Mira, a Iglesia Prerrománica de Palio é a única Iglesia prerrománica que hai aquí. Se non fora pola Consellería de Cultura estaría caída prácticamente. E así recuperaron unhas pinturas que hai ali e recuperouse a capela. Ali xa non había culto, a Iglesia deixou-na de lado porque non tiña cartos con que restaurala e ao final fixo a administración e creo que ben feito, independentemente que haxa culto ou non haxa culto. Hai certas cousas que, inda que non haxa culto ou sexa de calquera outro culto, hai que restaurala. En todo caso, a capela esta, tal como está, non pode seguir, porque, dicía o señor Cuña, no mes de decembro que estuvemos ali, o 25, se mal non recordo, había un puntal no medio e medio aguantando a viga. Aquelo é un peligro. Obviamente hai que arranxalo. O que ocorre que a Iglesia quedou de facer o proxecto porque, ademais, ten outras prerrogativas para presentar ante patrimonio. Non é o mesmo que presente o Concello, que non pode, porque a propiedade é deles, que é que o presentan eles. Entón, teñen que facelo eles. Entón, hai conversas avanzadas, ali falou, daquelas encarguei yo a César, e máis falou co Pedaño, e si van a encargar o proxecto, pero aínda non o teñen encargado, porque falábase de que estaba encargado, e o que nos dixeron que estaba encargado e non estaba encargado a patrimonio, ou sea, nin a patrimonio nin está feito, non? Entón, ali simplemente hai que facer un proxecto de restauración onde se poña o tellado, pois, novo, e de paso se quite, curiosamente, nas tellas hai unha colmea de abellas, entre a tella e a duela. Por lo tanto, tamén haberá que restauralo porque ainda lle pode picar algún. Se é alérxico, pois ten un problema, non? Entón, obviamente, o que se falou hasta agora co Pedaño e máis con algúns veciños é que aquelo, pois, o proxecto que o presente o Obispado, ese proxecto ten que darlle o visto bueno patrimonio, ten que dar o visto bo patrimonio, e logo pagalo o, digamos, o Obispado o que considera oportuno, o Concello daríamos unha subvención e os devotos, que non os da parroquia, senón os devotos, porque ali hai xente de outras parroquias que queren colaborar, pagarían a outra parte. Entón, estábamos falando de financiación a 3 bandas, na proporción non se falou, pero sería o Obispado, serían os devotos e o Concello de Lalín daría unha subvención. E, porque non tamén, pedirllo a Deputación, tampouco vai sobrar que lle pidamos á Diputación. En todo caso, é unha obra, entendo que non moi costosa, e desde logo, pois, que creo que vai valer a pena. Eu creo que tampouco hai que matar as moscas a cañonazos. Non sei o que custará, pero non vai a costar tanto. Non é nada de outro viernes. Ben, nós estamos de acordo con ela, e vamos a votala, pero non é raza que nós non hubiéramos movido ficha neste ano. Nós estuvemos traballando desde o día 21, carguei ao concelleiro, o delegado, dixen, mira, ti que eres daqui de Prado, natural de Prado, naciches aquí, e teslle cariño esta capilla, porque tamén lle ten cariño a capilla, vai sempre o día 25, e eu encárgate ti do tema. El fixo varias xestións, e agora, por certo, dicir que anduveron bastante encima do Obispado, tanto Pedaño como a César, pero bastante. É bastante ver que acaben de unha vez de encargarlo a Xan ou a Pericán, porque falábase de que estaba encargado un arquitecto e non é certo que estea encargado a ese arquitecto, que se dixo, porque ademais dixose que era ese arquitecto, ao final non está encargado. Pero tampouco é un proxecto que teña tanta reigame como para non facelo calquer técnico medianamente cualificado. Ben, non estamos de acordo. Votamos, por favor. Mario, non me sale o teu voto. Entón. Agora, faltame un, non sei quen falta. Eu foi o primeiro que lle dei. Bueno, votos emitidos 21, a favor 19, en contra 2 do BNG, abstención 0.
queda aprobado por maioría. Imos ca seguinte moción. Moción do PSDG-PSOE para solicitarlle ao Concello de Lalín a renovación do convenio con Roteiros de Lalín, así como o incremento da súa cuantía. Quen intervén? Ten a palabra Alba Forno. Bueno, boas de novo. O que intentamos hoxe aquí con esta moción é que o Concello continue co convenio que tiña co colectivo con Roteiros de Lalín. Explicando un poquinho o que é Roteiros, pois hai que dicir que está formado por veciños e veciñas, todos eles voluntarios e voluntarias que non teñen ánimo de lucro. Comezaron alá polo 2015 a súa actividade e froito dela pois temos a día de hoxe no noso Concello preto de 450 kilómetros de rutas de senderismo pois sinaladas e listas para andar por elas. Froito tamén dese traballo, traballo do que, por certo, bastante se leva beneficiado o Concello, vemos como se fomenta o deporte, o cuidado do medio ambiente e tamén poñen en valor o noso patrimonio, tanto monumental como arqueolóxico, etnográfico ou natural. Por suposto, tamén son un bo atractivo para os turistas e o turismo, os visitantes, que, como ben decía a Concelleira de Turismo fai uns días na prensa, cada día demandan máis e máis este tipo de actividades fuxindo un pouco das multitudes, non? Pasaron milleiros de participantes polas actividades que organizaba Roteiros e cada día o certo é que camiñan moitas persoas, veciños e visitantes polos sendeiros que teñen sinalizados. Tamén temos a disposición de todos e todas moito material divulgativo que, por certo, nesa mesma nota de prensa saía a Concelleira de Turismo e pódese ver nesta foto que imprimimos da nota de prensa esa, que a maior parte do material que hai na oficina de turismo pois pertence a Roteiros de Lalín. Temos moitos dípticos que poñen en valor as rutas que percorren o noso Concello. A oficina de turismo, que, por certo, non sei por qué, pero ten moitas menos visitas que a calquera outra da contorna. Teremos que buscarlle tamén unha explicación a iso máis adiante. É obvio que temos que seguir, baixo o noso punto de vista, apoiando a este axente. É obvio tamén que temos que aumentar a partida económica que lle estábamos a dar. Todos sabemos que todo subiu moito dende os últimos anos e os gastos en seguros, en material ou tamén nos desplazamentos pois encareceronse moito ao longo do tempo. Ata agora o convenio era de 6.000 euros, e 6.000 euros que, por suposto, estou convencida de que revirte moito máis na nosa veciñanza. Un convenio, por certo, con numerosos puntos que cumpriron todos un por un, e digo isto porque logo vemos outros convenios que ten o Concello con outros colectivos ou con outras asociacións nos que, hai un par de puntos e a eses convenios dáselle unhas partidas económicas moito máis altas e revirte moito menos na nosa veciñanza. Esa doble vara de medir a que nos teñen acostumados. Dicía tamén naquela nota de prensa a Concelleira de Turismo que o que máis se desmandaba eran a ruta de senderismo, como ben dixen antes. Se non apoiamos a Roteiros de Lalín, quen vai a localizar, quen vai a limpar, quen vai a sinalizar e quen vai a promocionar, quen vai, en definitiva, a facer o traballo que está a facer agora mesmo esta asociación. Non sei se van a ser os concelleiros o que fagan, imagínome que non. En todo caso, por todo o que acabo de dicir, e remato xa nesta primeira intervención, o que solicitamos é que o Concello continúe o convenio de colaboración que tiña con Roteiros de Lalín, que aumente a cuantía económica que destina a elo para que poidan seguir traballando en prol da natureza, do deporte, etc. E traballo do que tamén, e repito unha vez máis, se pode seguir, como ben fixo ata agora, beneficiando o Goberno. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Adriana, ten a palabra. Bueno, a ver, primeiro que cada vez que interveño non é necesario tampouco que valores con palabras como creste superior, és unha dramática, faite mirar. Eu non sei se aquí igual che molesta que veña seria e mo tome en serio, ou se que quero pensar que somos veciños e queres que avance no bo camiño. Pero, bueno, no momento en que as miñas intervencións che parezan ben, voume empezar a preocupar. Biches. Biches. Como teño razón. Sí. Eso quere dicir que se algunha intervención que fai me parece ben, quere dicir que eu estou fora de punto, non? Non. Que temos ideas contrapostas normalmente, en case todo. Diría. Pois non é moi normal eso, Non, bueno, eu cando teña ideas contrapostas en case todo, semellantes ás do Partido Popular. Pois as do Partido Popular son as cousas, as miñas son
distintas. Eu son do Partido Popular, pero teño unha forma de ver a vida personal. Vale, pero eu non entro a valorar a túa actitude, por exemplo. A ver. Faite mirar, era innecesario. Non te Pero vale, preocupes, continúo. si ti crees que Senón, cando despois coincida quédame pouco contigo, tempo. cando ti crees que eu coincida contigo, se crees que temos un problema, pois entón... Non, eu non teño ningún problema, pero cada vez que interveño, home, non sei, Veña, debe ser continúa. unha cousa grave. Vamos a ver, mira, nun Concello de Interior, eu entendo que o turismo se ten que tomar de xeito, a idea do turismo se ten que entender de xeito diferente. Entón, aquí non temos unha praia que nos encha os bolsillos en 3 meses de verán, polo tanto, cada idea que haxa ou cada proxecto que haxa ten que ser benvida e ser tomada como algo valioso. Cando hai unha proposta boa, un proxecto bo, como pasou no 2015 con Roteiros de Lalín, pois hai que empurralo cara adiante. Tivo unha gran aceptación, puxo en valor recursos naturais, recursos culturais, e, polo tanto, xa existía a idea, xa existía a forma e funcionaba. Dándolle tamén unha volta pois a nosa percepción, a que tiñamos sobre o que temos, mesmo para moitos lalinenses. Foi un descubrimento. Por iso, chama a atención que, tendo todo a favor, non se lle día continuidade a este proxecto por falta de cartos, porque aquí, neste caso, non falamos de carto de verdade, falamos, bueno, pois de que recibiron no 2022 6.000 euros de colaboración. Xa me informaron, direivos, de que non se poden comparar cousas, nin temas. Entendino. Pero para que todos sepan que 6.000 euros non poden frear un proxecto deste tipo, direilles que neste Concello se fala de millóns de euros para unha praza. Non é comparable, pero, bueno, é para darlle unha volta. Ou de que 3.000 euros e pico son pouco, son aceptables por media xornada dun concelleiro. Aí estaba dos soldos, Abelino. Así que os cartos non se meten cando non se quere meter onde non interesa. Polo tanto, entendo que igual que pasou co cocido do orgullo ou co Lalín con gusto, vos todo o que ven do goberno do cuatripartito, da man do goberno do cuatripartito, queredelo borrar, sexa bo ou malo para Lalín, porque non me diredes, por exemplo, que dos paraugas era algo que costaba cartos. Non sei cantas varillas puderon romper, pero xa que subistes a colgar os maceteros, pudestes colgar os paraguas de paso, que eso non costaba nada, e era unha iniciativa que era bonita, chamaba a atención, e, bueno, facía unha rúa diferente. Pero, en fin, que se non queredes meter cartos nun proxecto que con esforzo leva a cabo un colectivo allá ao Concello, pois, evidentemente, non me parece ben, pero non me sorprende. O que si me parece é que, non sei, non é que non o queirades facer, é que non as pensades moito, porque deixar unha idea atrás así, cando é unha idea que ven regalada, que vola dan feita, pois é increíble. E non perdades a oportunidade, nin lle la fagades perder a Lalín, porque quedades ben e gastades pouco. 6.000 euros aquí non son moita cantidad. Gracias. Gracias, Ariana. Torno para compromiso. Miguel Medela ten a palabra. Hola. Dende o compromiso, o pasado día 8 deste mes, solicitamos reunión ca tenente de alcalde Paz Pérez e a concelleira Begoña Blanco para buscar posibles alternativas e solucións para renovar o convenio de colaboración coa Asociación de Roteiros de Lalín. A día de hoxe, pois, é unha pena que non tiñamos contestación do Goberno de dita reunión, non? Non entendemos o silencio. Cando antes das eleccións municipais se reuniu a concelleira de Turismo ca asociación, pois sí que se dixo que querían seguir co tema do convenio de roteiros, todo isto. Agora, despois, un mes despois das eleccións, pois topámonos con que non teñen cartos, non? Roteiros leva 8 anos traballando, sin ánimo de lucro, o que fai é traer moita xente ao noso pobo con beneficio para moitos negocios. E, por certo, a todo o material gráfico que está na oficina de turismo, supoño que o Concello se fará cargo del, entendo. A todo isto pensamos que é moi necesario o convenio con roteiros. Unha pregunta. No mes de xuño, para a ruta de Camposancos, contrataron unha empresa. Gostaríame que me responderan a iso. Creo que para iso sí que houve cartos. E tamén lle dicimos
que se dende o Goberno non se toman medidas para seguir co convenio, xa lle dicimos que dende o compromiso vamos a mobilizar a empresa privada para seguir co proxecto de roteiros. Nada máis. Turno para Avelino, turno para Begoña, concelleira de Cultura, ten a palabra. Bueno, moi bons días a todos antes de nada. Debido á repercusión que tivo esta situación, gustaríame primeiro contextualizar e retornar ao ano 2019, cando comezamos a gobernar. Unha das primeiras reunións que tivemos como goberno e que tiven como concelleira foi con esta asociación, a que acudiron a esa reunión, lembro que 2 ou 3 persoas, e que despois, posteriormente, que sempre mantiven normalmente relación, neste caso, ca persoa que encabeza esta asociación. No noso programa electoral, sen dúbida, un dos nosos puntos importantes no que é no turismo e que, ademais, sabemos perfectamente, como ben dicía Ariadna, que aquí non temos praias, é un dos nosos puntos fortes, dende logo que é o sendeirismo, é o noso patrimonio natural, cultural e histórico, e tamén a nosa gastronomía, e que temos clarísimo que por onde temos que tirar é por aí. Dende logo, que para iso comezamos a traballar con esta asociación e sempre durante estes 4 anos houve un entendemento perfecto. En ningún momento dixemos que esta asociación que non estivéramos de acordo co seu traballo. Ao contrario, eu creo que se me escoitou a min e a todo o Goberno en varias ocasións halagar o traballo desta asociación, poñer en valor o traballo que esta asociación fai e, por suposto, ter en conta que beneficiaba a moitos veciños e, sobre todo, que tiña un retorno importante tamén no noso concello e no noso turismo. Estábamos empezando un pouco a tirar da corda e decidimos empurralo un pouquiño máis este proxecto, colaborando con eles. Algúnas cousas se viñan facendo e outras intentamos empurralo aínda moito máis. Chegamos a un estupendo entendemento entre ambas as dúas partes. Así me consta e así, por lo menos, o manifestaba. Non sei se despois hacia dentro era de outra maneira, pero por lo menos hacia fora manifestaba que había un perfecto entendemento entre ambas as dúas partes. E por iso intentamos empurralo cara adiante, como ben decía tamén Ariadna, cousa que nos replicaba que non empurrábamos hacia adiante, sempre colaboramos con eles. Algúnas das cousas que se facían con esta asociación, e constame que, ademais, como decía, a Asociación de Roteiros é unha asociación traballadora e, aparte, a persoa que encabeza esa asociación é unha persoa traballadora e apaixoada deste mundo. Así o manifestei, como digo, en moitísimas ocasións, botándolle unha man no que fixera falta, e prestando a nosa axuda incondicional para absolutamente todo. Durante o primeiro ano colaboramos en moitas das cousas, como a señalización, tanto nos materiales como tamén con un convenio que temos ca Asociación de Aspadeza, que págalle o Concello. Colaboramos en todas as cartelerías, imprimíndoas, incluso algunhas diseñándoas, facéndoas. Colaboramos en todos os desbroces. Colaboramos tamén nos seguros dos participantes de todas as rutas. Iso quer dicir que a calquera persoa que participara nalgúna das rutas pagaba 0 euros. Colaborábamos tamén pagándolle o autobús a todos. Colaborábamos tamén facendo os folletos, elaborándos e imprimíndos, sempre que lle fixeran falta, e repartíndos tamén por onde fixera falta. E colaboramos tamén na promoción de todo o sendeirismo, tanto por parte do Concello como por parte de Roteiros. Eu nunca vin a Roteiros e ao Concello traballar de forma individual, traballamos sempre de forma conxunta. E, por tanto, os traballos que se fixeron durante estes 4 anos eu considero traballos feitos por ambas partes. O programa de Facendo Camiño por Lalín foi un programa que saleu desde a Oficina de Turismo, en colaboración co Concello de Lalín. E facer os distintos folletos e as tarxetas que fixemos ultimamente e o deseño de todo ese proceso e incluso tamén todas as campañas que se fixeron de sendeirismo, vídeos, todo. Foi sempre en colaboración con eles. Nunca presumín, nin presumimos
de ningún proxecto única e exclusivamente do Concello. Non nos quixemos colgar esas medallas para nada. Para nada. A todo este traballo, que non é pouco, que ademais están dicindo, Alba concretamente o dixo vostede, que son simplemente 6.000 euros. Non son 6.000 euros, Alba, non son 6.000 euros. Son todos estes costes, que son moito máis que 6.000 euros, máis os 6.000 euros do convenio, máis que se presentan as subvencións culturales. Sumen vostedes. Por outro lado, a todo isto, perdón, se me podes dar uns minutos máis. Ainda non terminei. Como pasaba ben, tamén gracias a eles fixeron unha subvención de 17.000 euros para ir. Begoña, se non intervés, es que pasaxe o tempo. Perdona. Agora telo. Sí. A todos estes traballos se sumou, como decía, un convenio de 5.000 euros que despois ascendeu a 6.000. Pero, ademais, como decía, elaboramos un programa anual impulsado polo Concello, chamado Facendo Camiño por la LIN, salinizamos os nosos castros, patrimonio, igrexas, fixemos rutas novas, con colaboración sempre de roteiros e tamén do Seminario de Estudios do Deza, ao que lle estou moi agradecida. Compramos merchandising para premiar as persoas que tamén iban ás rutas e participaban nas rutas e fixemos distintas campañas turísticas. Cando algo non se podía facer, igual que facemos co resto dos colectivos, tamén o informábamos. Cada un dos convenios ou subvencións nominativas teñen unha caducidade de un ano. Algunhas renóvanse e outras non. A nosa intención inicial era renovar este convenio, cousa que non se puido facer e que se así se lles comunicou, pero non desa maneira non se lle retirou a man na axuda. Retirouse ou díxoselles que non se podía renovar o convenio, tendo en conta de que no 2024 intentaríamos retomar de novo ese convenio e incluso pagar os atrasos que puidera haber. Pero en ningún momento se lle retirou a axuda. É dicir, íbamos seguir colaborando con todo o que dixen antes, sinalizacións, cartelerías, desbroces, seguros, folletos, promocións e demais. E máis, informouselles de que as subvencións deportivas e culturais tamén estaban aí para presentarse e constame que así o fixeron. Caracterizámonos por un goberno que somos un goberno de falar e de sentarnos coa xente. E non damos por feito de cando unha persoa escribe nas redes sociais ou manda unha nota de prensa que xa se comunicou connosco, senón que aquí estamos todos os días, as portas están abertas para quen nos queira vir visitar e nunca nunca decidimos non quedar con ninguén. E con eles tiñamos unha comunicación moi fluida. Pasado o tempo, como ben saben, tivemos unha reunión, nesa reunión asistiu solamente a persoa que encabeza este colectivo e decidimos, como dixen, seguir colaborando con eles, no 24 renovar ese convenio, que se presentaran as subvencións deportivas, e esa foi a última conversa que eu tiven con esa persoa, hasta que, un día, dun día para outro, vexo primeiro as faltas de respeto cara a miña persoa, que a verdade é que me sorprenderon, e as cousas que dicía me sorprenderon, e decidín non entrar, nin contestar, nin sequera, porque para min estaba dicindo unhas mentiras, entonces decidín non entrar nin crear unha guerra política que el sí estaba abrindo, porque deixou de lado os intereses dun grupo e dos intereses dun concello polos que estábamos traballando. Que abochos o tempo, Begoña. Deche 8 minutos. Pero entonces dio o primeiro, pero concentra máis as cousas, por favor. Oixe. Venga, queres acabar, Begoña? A ver, venga. Culturales, se non entendiches ben. Culturales. Begoña, pídoche, por favor, que remates a túa intervención, porque senón non che vou dar a palabra. Escoita, tes 2 minutos. Se non remata a intervención, non che vou a palabra. Vale, perfecto. Dicir tamén aos señores do PSOE que nos tachan de sectarios e que temos doble vara de medir, eso serán vostedes. Nós non somos sectarios porque, dígame, unha asociación ou algún colectivo que se lle negara
absolutamente a súa atención. En ningún momento se lle fixo. Ademais, esta persoa incluíuse incluso no Seminario de Estudios do DEZA. Agora ben, é moi complicado traballar con persoas que dun día para outro te deixan tirado e comezan a xogar a política, aínda que non o fagan de forma activa, para traballar desde que prima un fin común a todas as cousas, e neste caso dedícanse, deixando o fin da asociación e dedicándose a un fin político que vostedes ademais apoian e que vostedes tan pronto escoitan o eixe das rodas soar, xa se suben ao carro porque lle interesa moito poder aproveitar todas esas bandadas que ao final que esta asociación lle está prestando. Nós queremos deixar claro que o único interese que ten este goberno é seguir traballando pola promoción do sendeirismo deste concello e pola conservación do noso patrimonio. E así o seguimos facendo. En eso creo que coincidimos perfectamente con Roteiros. Vamos a seguir traballando polo interese do sendeirismo deste concello, polo interese da promoción do turismo de sendeirismo neste concello. E, señores do PSOE, por favor, deixen de mediatizar con este tema, deixen de facer vídeos ridículos e dedíquense, por lo menos, a ir a sendeiros, que nunca os vimos en ninguna ruta dos Roteiros, a ningún dos que están nesa bancada, cando o noso goberno sempre vai a todas e sabe perfectamente... Begoña, terminou o tempo, Begoña. Terminou o tempo. A ver. Mire, eu deille, perdón, mire, señor Cuña, eu deille cancha a todo o mundo como me pedeu, pero eu estou disposto, se vostedes o queren, e para min é moito máis cómodo, ser totalmente intransigente, como ocorre nos parlamentos. No Parlamento acabouse o tempo e ten que baixar da tribuna, listo. Si, pero ese sempre é relativo, porque o que para ti é dunha maneira, para o contrario é doutra. Ben, eu si queredes, o que facemos é que os tempos son inapelables. E cando se acaba, se non hai tempo para ninguén. E o que non dé condensado no momento, pois perde a intervención. Eu prefería. Pero... Ben, mire, sobre eso non estamos de acordo e non vamos a estalo. Por lo tanto, eu que lles propoño é, se vostedes queren, estamos de acordo, para min é máis cómodo non dar máis opcións, porque senón o problema é que son eu que ten que interpretar. E eu non son, ás veces son obxectivo e ás veces, ao mellor, querendo ser obxectivo, non son obxectivo. Entón, para min é moito máis cómodo terminar o plan, o que non dé condensado, non dá condensado, acabouse a historia. Eu caso prefiero. Non xa sei que Paco non, porque Paco sempre quere prórroga tras prórroga tras prórroga. Non é a primeira vez que lle dou 3 prórrogas. Entón, eu que digo é que, se queredes, pois, por mí non hai problema ningún. Pero aquí todo o mundo que me pideu máis intervención ya dei sempre, a todo o mundo, E había unha prórroga e pideume 2 e doulle 2, incluída a Alba moitas veces. Quero dicir que a todo o mundo lle dei máis prórrogas. Que ocorre? Que non pode ser que cando esa prórroga pide un membro do goberno que vos poñades así e cando a pidedes vos pode ver vía aberta. Non, a cuestión é que iso é opinable. Ela está dando o seu parecer. Bueno, venga, turno Alba, turno para Alba. Quedamos en que nas mocións que se falaba que tiña direito de réplica só o que a propón, polo tanto tes ti turno de réplica 3 minutos. Ben, eu sinceramente creo que non teño micrófono. Eu deixo, Sinceramente.
Ahora sí. Sinceramente, eu creo que Begoña Blanco ten un problema. Primeiro, porque non é capaz de deixar de mentir para excusar a súa lamentable xestión, e despois porque 4 anos e medio despois non sabe onde está. Non sabe onde está. Está nun pleno, primeiro, atacando a unha persoa que non está aquí e non se pode defender, e, ademais, de intentar dicirnos a nós, a min, en concreto, onde temos e onde non temos que ir na nosa vida privada, ou que tipo de vídeos temos ou non temos que gravar. Que iso é problema meu, non seu. En todo caso, do meu partido, non seu, señora Begoña Blanco. A ver se despois de 4 anos e pico aprende a saber onde está sentada. Sigo sen entender o seu razoamento. Romper este convenio con Roteiros de Lalín cando fixo un traballo impecable e indiscutible, e vostede está o dicindo, ademais, e estou segura de que todos os que estamos aquí sentados estamos de acordo nesta afirmación. Isto parece máis ben unha pataleta ou un berrinche de neno, neste caso de nena pequena, políticamente falando. Vostedes teñen que lembrar que se deben ao pobo. Eu creo, estou convencida de que hai que apoiar este tipo de iniciativas porque é o único xeito de que sigan adiante e de que nazcan máis tipos de iniciativas como a ela. Este non é un proxecto do cuatripartito, pero vostedes todo o que naceu nesa época empeñanse en enterralo, custe o que custe. Eu creo que non é certo que lle ofrecera seguir co convenio para o ano que ven. Eso vamos partir desa base. Se están de acordo, se alaban esta asociación, que é fundamental, ademais que o din, para o turismo, e incluso din que teñen un bon entendemento con ela, cal é o motivo polo que non renovan este convenio? Eu sigo sin entendelo e non o explicou. Din que os visitantes demandan cada día máis esta ruta de senderismo. Está de acordo con isto. Só temos un colectivo que se ocupa de buscalas, de sinalizalas, de promocionalas, de homologalas, de prepararlle memorias para que vostedes soliciten as subvencións oportunas. Como se entende que non as vayan a apoiar? De verdade que todos os membros do seu propio partido están de acordo con esta decisión? Eu estou segura de que non. Como pode ser que leven anos dando roldas de prensa para anunciar aperturas de novos roteiros, incluso o Camiño do Corpiño, entre outros, e que agora lle den vulgarmente o que podemos chamar unha patada no cu a un colectivo como este e non renoven un convenio que tanta falta lle fai para seguir adiante con este traballo, porque todos sabemos que os seguros, e non só son os seguros para as persoas que van camiñar un día do roteiro, porque hai seguros de responsabilidade civil e outros tantos que eu, por exemplo, sei o que custan e hai que pagalos, vale? Dixeron que non tiñan cartos, pero non teñen cartos exactamente para qué? Porque para o que lle interesa sí que hai diñeiro. Hai diñeiro para subirse os soldos, hai diñeiro para os 10.000 euros da maceta na principal que teñen que ir hai diñeiro para as macetas da principal, que suben 3 obreiros para regalas, ou hai diñeiro, que sei, para facer un parque canino novo a máis de 20 e pico mil euros, cando tiñamos un que estaba funcionando perfectamente e que daba un máis e mellor servicio aos nosos veciños e veciñas. Para eso sí que hai diñeiro, pero para darlle 6.000 euros a un colectivo que está traballando de xeito altruista por e para a nosa veciñanza, non hai diñeiro. Pois, bueno, explíquenllo á xente, a ver como llo explican. Vostedes toman a xente por parva, pero gustaríame unha vez máis que nos dixera quen vai facer o traballo que está facendo ata o día de hoxe Roteiros e cal é o motivo de que non sigan adiante co convenio. Vostede chamalle guerra política a que unha persoa discrepe. Están acostumados a que lle beban os ventos. Eso teñen que facelo mirar. Eso non é guerra política, eso é discrepar ou non estar de acordo con a decisión que vostede tomou. Simplemente eso. O certo tamén é que non ten sentido que fale de solicitar axudas deportivas, como dixo antes, e dixo así literalmente, e vostede sabe. Vostedes tiñan un convenio de colaboración cunha asociación, non cun club deportivo. E iso é o que rescindiron. Saben como a min
que as bases dos clubs deportivos non entran, non tería sentido que as pediran e que, ademais, non ten nada que ver o labor que fai Roteiros co labor dun club deportivo. Cada cal adícase unha cousa distinta e non ten nada que ver unha cousa con outra. E por todo isto, entendemos que nos van a votar en contra, como non pode ser de outro xeito, pero vamos, non ten sentido, nin ten xeito, e vostedes non souperon ni sequera dicirnos, nin a nós, nin aos nosos veciños e veciñas, por que tomaron esta decisión, porque non ten sentido ningún. E remato. Moitas gracias, señora Alba. A verdade é que o do PSOE non ten límites neste pobo. Vostedes non se dan conta que cando se crea Roteiros, o primeiro que lle dá unha subvención directa do Concello é o Partido Popular? É o grupo de goberno do Partido Popular? O primeiro, porque vostedes non lle deron nada. Realmente quen potenciou a Roteiros fomos nós, non vostedes, fomos nós. Porque, mire, non só se lle deu axuda económica directa, senón que con obreros, porque ademais a persoa que leva Roteiros é bastante insistente, e se quitaron obreros de actividades municipales, se quitaron de actividades municipales para facer o que nos propoñían desde Roteiros. E iso nunca se fixo. Nunca se fixo. A ese nivel, nin de broma, nin de broma. Por lo tanto, mire, Roteiros non podía ter ningunha queixa deste goberno, porque o que mellor se portou, sin dúbida, con Roteiros, foi o goberno do Partido Popular, sin dúbida. E o problema desto ven cando se quere politizar as cousas. Cando hai persoas interesadas en politizar. Ese é o gran problema. Porque, mire, igual que pasou con Roteiros, pasou con outras actividades de la LIN. E non houve ningún problema. Pero non houve ningún problema. Sabe por qué? Porque nun momento determinado pódense dar subvencións ou non se poden dar subvencións. Vai depender de moitas cousas. E podo lle asegurar que as subvencións que lle demos a Roteiros foron subvencións dadas desde a Consellería de Cultura a proposta da Conselleira de Cultura, moitas veces quitándollos a outros colectivos e tendo problemas cos compañeiros. E foron para Roteiros, non para outros colectivos, que querían os compañeiros. Por lo tanto, mire, o de Roteiros é o tema máis injusto con Begoña Blanco que vivín ao largo dos meus 30 anos de alcalde. É destas cousas, donde che dan 9, estaban acostumbrados a darche 10, e danche 9, e xa non che vale. Por lo tanto, que subyace aquí? Unha politización do asunto. Entón, a dirección desta agrupación interesa máis a política que a defender o obxectivo de Roteiros. E nós non temos nada que dicir, cada un é dono do seu. Ese señor se quer facer política ten todo o dereito do mundo a facelo, faltaría máis. Pero o que desde logo que non estou disposto a admitir é que o goberno do Partido Popular non se preocupou por axudar a unha asociación que, por certo, eu fun bastantes máis veces que a vostede, non pretendo darlle clases, pero sempre é bo falar desde o descoñecemento. Fun a máis Roteiros, fun a máis reunións de Roteiros, fun a máis excursións organizadas por Roteiros un servidor que foi vostede seguro. Non teño ningunha dúbida. Por lo tanto, o feito de que valoremos, estou intervendo eu, Alba, estou intervindo eu. Interveu vostede, no, estou intervindo eu para pechar o acto. Por favor. Pero eu non lle digo o que ten que facer, pero vostede non nos acusa a nós. Bueno, Alba, non vamos a discutir o sexo dos ángeles. Estou dicindo que temos a conciencia moi tranquila do que fixemos con esa agrupación. Axudámola todo o que pudemos e moito máis do que pudemos. Iso aseguro eu. Por lo tanto, tema zanxado, é unha pena que xoguen á política, pero, bueno, o problema ou prexudicados non vai ser nin o goberno, nin vai ser o Concello, nin vai ser que unha asociación que tiña todo o respaldo do Concello, por nos están dicindo, nos están acusando de que estamos torpedeando, cando foi todo o contrario. Por lo tanto, é a cousa máis injusta por parte dun colectivo que vivín eu en 30 anos como alcalde. Moitas gracias, votamos. Nós estamos en contra. Non, votamos en contra. Nós votamos en contra. Sí, é o colectivo máis injusto co que tratei en 30 anos. Colectivo é logo como lle chame. Asociación ou... bueno, podía chamar outro... Non, eu digo colectivo. É o colectivo máis injusto co goberno que tratei en 30 anos. Sin duda, porque douselle casi todo. Casi todo. En fin.
Vamos a votos emitidos 21, votos a favor 9, votos en contra 12, queda rexeitado por maioría. Vamos co seguinte punto, punto 11, moción do BNG para a creación dunha ludoteca municipal. Ten a palabra? Paco ten a palabra. Sí, como sei que ides votar en contra, pois xa... Non o sabes. Sí, xa o sei. Xa asumo esta moción. Nun pleno que, bueno, nos quedou... Vou gallá. Nun pleno que nos quedou claro que algúns vos gustan moito máis os touros que defender os animais, que incluso hai gustos musicais como lo comía, que cada un lle gusta o que quere, e que algúns poden falar 10 minutos cos que eu non estou nada de acordo, pero que sí que, sin estar nada de acordo na argumentación, e parece mentira que o diga eu sobre esta persoa, pois doulle os parabéns porque polo menos hai unha concelleira que dá cara e non se pon detrás do voceiro do PP como están facendo neste novo mandato sistemáticamente. Por lo tanto, eu creo que este ou non de acordo co que vostede dixo, que insisto que non estou, si que non lle quito desde logo pois o xesto de dar explicacións ou de dicir o que queira, pero xa de verdade estou moi farto de que este mandato se poda convertir, e xa o dixen no anterior pleno, no mandato da cobardía dos concelleiros que nin tan siquiera se dignen en falar dos asuntos dos que son competencia. Ben, ceñíndome a moción que nos presentamos hoxe aquí unha moción para que se faga unha ludoteca municipal, é unha proposta que levábamos no noso programa desde fai moitos anos, é unha proposta que xa temos traído aquí en varias ocasións, co resultado, pois, evidentemente, de que vostedes se negaron. É unha moción que nós queremos estendela non a algo puntual, non como se ten tido en época de verán, sino desde logo que se estenda este servicio, un servicio de conciliación, o noso entender moi importante ao longo de todo o ano, e que, polo tanto, un servicio que ten, desde logo, un papel moi importante, non? E unha triple función respecto do que é pedagóxica, social e de orientación sobre os nenos e nenas, e moi importante, evidentemente, de conciliación sobre os pais e as nais, onde o modelo de sociedade que os que somos pais temos que asumir, pois cada vez fai moito máis necesario que este tipo de servizos públicos existan. Frente a isto vemos que sería perfectamente asumible, ademais, en termos económicos para as arcas municipais, decía Belino, e de estirar do tema dos salarios, pois espero a segunda intervención tamén, pero nunha cuestión clara, que tedes desde logo derrochachedes máis de 150 millóns nos últimos 4 anos, e desde logo servicios como este tipo, que teñen un custe mínimo, pois non os poñedes en funcionamento cando precisamente serían moi importante para a conciliación e, desde logo, para a finalidade que ten polas distintas temáticas de obradoiros, de xogos, de concienciación do que son os nenos, non? É fundamental, como insisto, para as familias. É moi difícil que este Concello queira, e sempre estamos aí co tema o límite, non? Do de perder a categoría ou non, que lle digamos a xente que se empadrona na LIN, que veña a vivir na LIN e despois, desde logo, non teña servicios, que as garderías das públicas que de xente excluída, que a xente non teña alternativas, desde logo, para conciliar, e, polo tanto, o que estamos propoñéndose aquí é un servizo que sería moi importante a estes niveis que estou expoñendo. Nada máis. Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista, que ten a palabra Anxo Álvarez. Que cousa, milagro en ti. Milagro en ti. Ten a palabra Anxo. Perdón, son 5 minutos. Como dixemos no pleno anterior, o noso grupo vai apoiar calquera iniciativa que contribúa a mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Lalín, veña de quen veña. A creación dunha ludoteca é unha demanda de moitos pais e nais que consideran que non hai espazos de ocio axeitados ou suficientes para os máis pequenos, especialmente nos meses de inverno. É un servizo necesario e estratéxico para Lalín,
Se queremos fixar e atraer poboación, temos que ofrecer servizos de calidade. Lalín ten que ser un concello atractivo para desenvolver un proxecto de vida. Hai pouco, vostedes falaban da dificultade de atraer profesionais para o novo centro médico de Lalín. E moitas empresas do noso concello teñen o mesmo problema a hora de atraer talento. Lalín, como concello, non suma. A falta de servizos para as familias é un problema. Este concello ten moito traballo por diante nesta materia. O máis importante, as nenas e nenos de Lalín meréceno. Teñen dereito a ter os mesmos servizos cos cativos de Narón, Carballo ou Reinosa. Non somos máis que ninguén, pero, dende logo, tampouco temos por que ser menos. Imos votar a favor da proposta do Bloque Nacionalista Galego. Levábamos unha proposta similar no noso programa electoral de maio e coincidimos en que é prioritario para Lalín. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria Fernández. Ben, no ano 2018, o noso compañeiro José Manuel levou o programa Concilia no Nadal. Dados os horarios laborais dos pais e nais, é prácticamente imposible levar a cabo a conciliación. Por eso, sería interesante que o Concello puxese a disposición un servicio como o que propón o BNG para mellorar a calidade de vida tanto dos cativos e cativas como dos pais e das nais. Na Xunta de Goberno, o 9 de xuño, vostedes acordaron anular o acordo que tiñan do pasado 13 de decembro no que se aprobaba o convenio coa Federación das Asociacións de Familias do Alumnado DEZA. O goberno anterior xa fixera a proposta de facer unha ludoteca antiga na piscina municipal. Listo. Gracias. Terminou. Turno para o portavoz Avelino. Ten a palabra. Ben, chegamos ao último punto do pleno e a verdade é que xa lendo a moción e agora escoitándos a todos, incluído o señor Vilariño, eu xa teño dúdas se vivo no Concello de Lalín ou vivo no Concello do Lazo, porque nós levábamos esta proposta no programa electoral, pero non é que a leváramos no programa electoral, é que estamos construindo un edificio que o principal o que leva é unha ludoteca, que xa se presentou, xa se dixo, anunciámoslo en campaña electoral, prometémoslo no noso programa e, ademais, está en construción. Eu non sei se vivo no Ayuntamiento do lado. Señores, nós prometemos unha ludoteca e nós, este goberno, estamos construindo unha ludoteca para toda a veciñanza de Lalín que lle vai dar servicios á cativada do noso pobo e estámoslo facendo. Co cal non entendo moi ben a moción que presentan hoxe aquí. Pero non só lo digo, o desestou no Ayuntamiento do lado, porque, claro, ademais o señor Vilariño dixo aquí nesta moción que había lista de espera nas guarderías do noso Ayuntamiento. Sinto dicirlle que non hai lista de espera nas escolas infantiles do Concello de Lalín. No ano deste ano non hai ningunha lista da garda para acceder ás escolas infantiles. Por desgracia. Por desgracia, eso é certo. É dicir que os investimentos que están a facer unha ludoteca que vai a instar na primeira planta, que vai a ter xardíns exteriores, que ten unha parte de sótano, como se pode ver aquí, para que poidan xogar os nenos, e que, sin dúbida, que vai a convertir nunha das mellores ludotecas de Galicia, pois non entendo a que o piden. Ademais, dicirlles que nas guarderías se incrementaron as plazas. E, mermamente, este ano está facendo reparacións por valor de 50.000 euros na do Pontiñas, no ano 2021 na do Polígono, e, ademais, que vostede fala das políticas do Partido Popular, dicirlle que as garderías en Galicia, de forma pioneira, son gratuitas gracias á xestión do Partido Popular. Quero dicir que as familias de Lalín, igual que o resto das de Galicia, aforran de media uns 2.000 euros por cada fillo na súa educación ata os 3 anos, que é gratuita en Galicia e é unha medida pioneira. Como dixen, hoxe non vamos a apoiar esta moción, unha polo que vostede pon na moción, e dúas porque estámola construindo. Entón, eu digolle calquer veciño de Lalín que me este escoitando que se vai ali por o antigo Manuel Rivero Vello, pois xa se ve que estamos en obras e que dentro dunhos meses podemos disfrutar todos dunha gran obra e dun gran edificio e, ademais, que as familias, que é o máis importante, poderán percibir un servicio tan fundamental como a ludoteca para a conciliación e para ver se aumentamos a natalidade do noso povo. Moitas gracias.
Señor Vilariño, ten a palabra neste turno de intervención, este segundo turno de intervención. Espero que nos aclare, porque vostede non sabe que estamos facendo unha ludoteca que vai ser das boas de Galicia. Porque estamos facendo, non é que se vai a construir, estáse construindo neste momento. Hoxe ve un reformado aquí do proxecto precisamente donde vai a ludoteca. Tes a palabra, Paco. Se me dá un minuto para buscar un... Sí, sí. Só lle pido... Doulle palabra, pero pense que vostede nos presentamos o da ludoteca en público, No. Foi unha roda de prensa. E dixemos que íbamos a fazer un edificio e que levaba isto. E o principal dese edificio era a ludoteca. Estáse construindo, ten adxudicado a empresa Omnios. E ten que estar rematado antes de final deste ano. Se xa non é de agora. É que nos prometemos a ludoteca. Na legislatura pasada estábamosla facendo. É o edificio de onde se tiraron as casas onde estaba a extensión agraria. Na Manuel Rivero, o número 1 e o 3, tirouse aquele edificio e estáse facendo ali a ludoteca. Os busco, joder, está neso. Pero nos presentámoslo en público, Bueno. Temos infografías, pero tamén temos realidades ao pé das infografías. Todos os edificios que ves en Lalín importantes foron infografías antes de ser realidade, todos. Paco, cando queres eu ducha a palabra. Sí, mire, supoño, bueno, co Faro de Vigo son uns auténticos mentirosos. O 18 do 2 do 2003, vale, ai, Dios mío, 2003, do 2023, sacaba unha información que o titular era 30 bebés se quedan sen prazas nas 7 escolas infantís da Xunta na comarca. Que pasa? A lista de Garda concentra unha vez máis, está concentrada nas dúas garderías de Lalín que suman 23 alumnos. Vale, entón, mentiras a sustiñas, vale, mentiras a sustiñas. E os que somos pais vivimos como, desde logo, os nosos fillos ou tiveron que agardar ou tiveron que, desde logo, cambiar de gardería para poder ter ese servizo. Vostedes non digan que son pioneiros porque vostedes, con este presidente que... con esta persoa que quere ser presidente e que os nacionalismos eran tan malos e que agora quere falar co PNV e con Junts, fixo os precios máis elevados das garderías de toda a historia, E iso vostede non o di aquí. E agora fixeron gratuitas, pero tiveron os precios máis elevados da historia. E eu xa lle teño... Bueno, é imposible que teña 15 segundos, eu non sei que tempo me puxo. No, dixo en 3 minutos que é o que che toca, pero duxo que queiras. Pero como vou levarte os minutos? Sí, home, sí, Paco. No, home, o que estiven buscando contou, home. A ver, canto tempo queres? Pero canto levas gastado logo? Veña, eu doucho o que queiras. Pero na próxima reunión de portavoces... No, eu non teño inconveniente en darche o tempo que queiras. Ahora ben, temos que aclarar nunha xuntanza de portavoces como facemos cos tempos, porque eu non quero ser quen dirima aquí a quen se lle dá e a quen non, porque estou dando a todos e ás veces hai abuso por parte de uns e outros. Entón, para iso non quero que ocurra. Venga, Paco, céntrate no tema e arregla nos 3 minutos que che vou dar o planchazo de non saber que estábamos facendo unha ludoteca. Outra planchada. Onde, por certo, cambiaron os usos por unha auténtica cacicada de beneficio a un afiliado de vostedes, como o tema do Alberto. Vostedes, o tema do Manuel Rivero é a historia de unha vergonza, onde non saben que queren facer con iso. Onde vostedes votaron sistemáticamente en contra de ter este servicio. E onde, desde logo, a construcción deste edificio non pode ser excusa para que non fixeran dito servizo e para que agora sigan sin implementarlo, porque desde logo
Daqui a que iso este rematado e este posto de funcionamento vai tardar moito. Insisto, vostedes están construindo algo que non saben nin con quen enchelo, nin que función darlle, nin desde logo para que o queren. Si que o saben, unha das cuestións máis importantes, como eran termos turísticos, era o tema do albergue, aí sí que supero sin ningún problema chapodalo para beneficiar a unha persoa de vostedes sin o máis mínimo escrúpulo. Pero, bueno, xa se ve que o tema do turismo se basea fundamentalmente en tapar todo o que fixe o anterior goberno, chapodalo e día, e iso é a gran felicidade e balance a todas as medidas que temos de turismo, non? Pero a mí iso xa me moi fora delas, non? Pero desde logo os servicios deste tipo eu creo que eran moi importantes e que vostedes, insisto, non teñen pensado facer porque con este edificio saben ainda o que queren facer. Insisto, se o quixeran facer xa podían ter feito e para este curso non hai nada que lle impida poñer en funcionamento para este inverno. Moitas grazas, señor Vilariño. A verdade é que a moción deste pleno foi un pouco desafortunada pola súa parte. No, a ver. Pero como que teño amigo apagado? A ver, Paco. Pois eu oio perfectamente, senón non oio por aquí, A ver, que tempo quere? Ben. Bueno, Paco, a verdade é que esta moción non estuvestes afortunados aí o Bloque Nacionalista Galego, porque a verdade é que non sabedes que se está facendo unha ludoteca e que xa se está facendo desde o curso anterior. Bueno, por favor, presentámoslo nunha roda de prensa e o edificio está aí, é público. Por lo tanto, eso políticamente non é acertado presentar unha moción de algo non que imos facer, sino algo que se está facendo, que vai ser o principal do edificio. Dese conta que ese edificio vai para 3 ou 4 cousas, pero a principal é para a ludoteca. A principal dese edificio, que é polivalente, é ludoteca. E logo, o segundo que dixo, a segunda metedura de gamba, é que ese edificio deixámoslo nós programado. Non, ese edificio cambiámoslo nós e programamos nós ese novo edificio, polo tanto, non é así. E o terceiro é que, mire, non hai lista da Garda, eu non sei o que vostede onde leu, pero aquí a comunicación oficial da Xunta de Galicia. En la LIN hai 189 plazas de atención infantil de 0 a 3 anos, gratuitas, distribuídas en 3 escolas infantiles adherido á gratuidade. 74 plazas no Polígono de 2000, 74 plazas na Escola Puntiñas, 41 plaza no Colexio Ciencia School. Para o curso 23-24 non hai lista para o curso a ver, pagados como as outras tamén nos paga os outros. Pero claro, pero a Xunta é que ten que estar a responder isto. A ver, mira, listas de agarda para o curso 23-24 non hai lista de agarda nas escolas infantís públicas e autonómicas de la LIN. Os nenos que estaban en lista de agarda en Pontiñas solicitaron como segunda opción o polígono, que foi onde foron admitidos. Por lo tanto, Centro Pontiñas, 5 unidades, plaza 74, matrícula 65. Centro Comercial Polígono, perdón, Centro do Polígono, unidades 5, plaza 74, matrícula 56. En Garda, 0 nos dous sitios, en Pontiñas e en Polígono. Por lo tanto, bueno, pues non hai lista da Garda. Entón, toda esa parte dramática que poñen, como se nós fóramos uns insensibles con eses temas, é xusto o contrario. Temos a sensibilidade probablemente máis acentuada que a vostedes desde o momento en que vimos a necesidade de fazer unha ludoteca e decidimos fazer unha ludoteca. E logo, xa, por favor, pero vostede mesturou unha cousa con outra. E logo, dicirlle ao señor Anxo que a menor non nos temos polos mellores, nin somos os reis do mambo para nada, non presumimos deso. Pero eu creo que os servizos caen la LIN. O noso leme é queremos un pobo para vivir, un pobo para traballar e un pobo para disfrutar. O noso pobo
de acordo cas características similares, é o que máis servicios ten probablemente de Galicia de acordo ca nosa categoría. Nós temos servizos que outros concellos similares a nós non teñen nin por asomo. Por lo tanto, non estamos na cola dos concellos de 20.000 habitantes, que non son cidades. Estamos xusto na cima. A ver os servicios, quen ten un servicio como la Lalín Arena, quen ten un conservatorio de grado medio dos millores que hai en Galicia, quen ten un montón de servicios que hai en Lalín que non hai noutros concellos. Entón, pareceme injusto pola súa parte, Anxo, que vostede fale de que o Concello de Lalín como quen que a nivel de dotación de servicios é malo. Home, xa claro que nos gustaría ter servicios como Santiago, pero é imposible. Pero dos da nosa categoría, se quita as 7 cidades, ninguén ten moito, poden ter algún distinto de nós, pero no cómputo total naide nos iguala, naide nos iguala. E deixe que poñan agora a funcionar o CIS, e deixe que se poña a funcionar os servicios, o centro de votos, e máis o centro da oficina ou da Xunta de Galicia ou a delegación da Xunta de Galicia no edificio medio rural. Cando teñamos eso, que non é unha promesa, eso xa se vai facer, vai se adxudicar xa, vai comparar. En votos vai ali na antigua nave dos Chaca, que é da Xunta de Galicia, ali fixos un taller para arreglar as motobombas de todo Galicia e máis para gordalas. Son postos de traballo que dan ali importantes, pero que non está funcionada, que vai funcionar para nada que ven, pero son bastantes postos de traballo que vai vir ali e todas as motobombas de Galicia vindo ali. Dicir, cando se poñan en marcha os que hai, é que nin por asomo, pero ademais, Anxo, eu comprométome, se quere, a fazer un escangallo de todos os concellos os servicios que teñen e os que temos nós, porque vai quedar asustado. Vive vostede nun concello privilexiado, temos máis que outros. Gustaríanos ter máis, por suposto, pero temos máis que outros. Dese conta que nós ahora mesmo non temos lista de espera, nin temos nada. E noutros sitios teñena. Sí, vamos a votar. Nós estamos en contra, xa o dixemos. Por lo tanto, votamos. En nome de... Votos emitidos 21, a favor 9, en contra 12 e ninguna abstención. Queda rexeitado. Mire, temos agora aquí, a ver se me vai isto, a ver. Bueno, agora parece que vai. Rousa, preguntas. Empezamos polo Bloque Nacionalista. Ten algunha? Polo PSOE, algunha? Quen lle dou a palabra? Quen quere primeiro? Primeiro, Alba. Pois Alba ten a palabra. Sí. Bueno, estamos rematando xa o pleno e o certo é que a esta altura ainda non temos as respostas formuladas no pleno de xullo. Eu non sei se... É que non sei. A min isto parece unha falta de respeto absoluta cara aos membros desta corporación, unha falta de transparencia absoluta e incluso un incumprimento da legalidade. A min dime o asesor que temos que as deixou no vosso despacho. Pero as deixou cando? Na mitade do pleno? Porque non, ás 10 en punto non había nada. Vai ser o despacho, non había nada. Pois vai ali, Mario, mentes hai as preguntas. Sí, a ver se as puxeron ahora a media mañá. Claro. É que vai a morro. Hombre, pero vamos a ver. No, ás 10 en punto non estaban. Home, pero non tes por que ir, pero nós puxemos bolas. Si dixechen, me vai abaixo. Quero dicir que ten que haberas ali, ou nos engañaron a nós. Bueno, pois ás 10 non estaban. Eu non minto, esquiceríanse. A min gustaríame que o secretario dixera que se pronunciara sobre isto. Quero dicir, as preguntas do pleno... Alguén cometería un fallo, que as preguntas estaban respondidas, respostadas. Continúa. As preguntas estaban respostadas, non estaría de salida ao momento, pero tuvéstelas un pouco máis tarde da conta. Pero isto non pode ser, porque ao final é todos os meses o mesmo. Cando non veñen sin firmar nunha folla en blanco, sin nombre de concelleiro, de alcalde, de quen as firma, nin de quen as resposta, sin un folio, siquiera, con membrete do concello, o sea, nunha folla en blanco que pode facer fulanito a innovar e deixárnosla ali, e temos que entender que é exactamente igual como nos facía desa nosa. Non, pero é que eso non ten validez ninguna. Que validez pode ter unha folla en blanco con respostas? Pois non sei. Sin firma, sin nombre, sin membrete. Que o digo ao secretario, pero esa validez non pode ter ninguna. Documental non pode ter ninguna. Ten as respostas do pleno de xullo abaixo. Bueno, pois esperemos que sexa a última vez que... Pasaremos polo noso despacho. Sí, a ver se apareceron ali. Pero insistimos que ás 10 da mañá non estaban. Pregunta.
En novembro de 2022 aprobouse unha moción neste pleno presentada polo Grupo Socialista na que se solicitaba a mellora da accesibilidade en espazos e edificios públicos deste Concello. Non obstante, estamos vendo como se seguen realizando obras nas que non se ten en conta a accesibilidade nin se eliminan barreiras arquitectónicas, por exemplo, nas reformas de locais sociais ou de palcos de algunhas das parroquias do noso Concello. Por que non se tiveron en conta a accesibilidade nestas intervencións? Tomarán medidas para corrixir esta situación ou seguirán incumprindo acordos plenarios? Na moción tamén se solicitaba acometer con prioridade aquelas actuacións de accesibilidade máis urxentes como son as que se precisan na biblioteca, no museo ou no auditorio. Acometeron algunha actuación de accesibilidade nestes edificios ou teñen pensado facelo? É un rogo que deixen de aludir á vida persoal dos concelleiros ou concelleiras por riba cando despois non nos dá palabra para defendernos ou para comentar algo sobre iso. Pola miña banda dou unha comparecencia cando queiran para aclarar todos os aspectos que queiran da miña vida persoal, para dicirvos se as fotos ou os vídeos que fago se lle parecen oportunos á señora Begoña, concelleira Begoña Blanco, e, por certo, os roteiros están abertos para facelos todo o ano. Fagas preguntas, estamos en rogos de preguntas. Eu fago os roteiros todo o ano e non só para sacar a foto que ao que lle interesa. Rematei, xa sei que non lle gusta o que lle digo. Non me gusta, é que vostede quere que os máis cumplan que a normativa e vostede non a cumple. Anxo, ten a palabra. Vale, pregunta sobre o portal Mercalalín. Cal é o número de usuarios únicos do portal? Cal é a taxa de conversión de ventas do portal? Que persoa ou empresa é responsable da administración do portal? Que persoal municipal está dedicado á súa administración e de que recursos municipais dispón para a súa correcta administración? Por que non están actualizados os horarios dos comercios? Por que non se eliminan os comercios que xa non existen, que vos que pecharon, va? Cantos usuarios se deron de alta no último trimestre? Cantos comercios se deron de alta no último trimestre? Sobre o portal, Lalín sabe que persoa ou empresa é responsable da administración deste portal, que persoal municipal está dedicado á súa administración e de que recursos dispoñen para a súa correcta administración. Cal é o número de usuarios e usuarias únicos do portal no último trimestre? Por que non se actualiza? Nesa mesma páxina web, lalinsabe.gal, pódese ler o seguinte texto. Se eres produtor local e queres que os teus produtos figuren nesta páxina, envíanos toda a información relacionada a prensa@lalin.gal. Sen embargo, na citada web non aparece ningún produto local. Por que? Sobre os horarios de verán das distintas instalacións municipais, piscinas exteriores, biblioteca Varela Jácome, etc. Por que non se actualizan os horarios das instalacións municipais na páxina web de turismo do Concello de Lalín e tamén en Google? Quen é a persona ou empresa responsable da actualización da información relativa ás instalacións municipais? Sobre as competencias das persoas concelleiras contidas no decreto de alcaldía e publicadas no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o 14 de xullo de 2023, poden aclarar que competencia fai referencia a labores de representación do Concello de Lalín en eventos públicos? E, por último, un rogo sobre as relacións de facturas contidas nas actas das xuntas de goberno. Sería de utilidade a inclusión de algunhas referencias ao seu contrato menor, naquelas que estiveran vinculadas a algún. Moitas gracias. Mario. Pero antes, nós pensamos que non responder ás preguntas é unha falta de respeto ao noso traballo. Porque non penso que conste tanto, pois eso, contestar as preguntas e deixalas. Pero, bueno, dito isto, pois vou co rogo. Co obxectivo de favorecer a transparencia e a dación de contas do Pleno, sería necesario incorporar no portal de transparencia as indemnizacións ás persoas concelleiras por asistencia a órganos colexiados. Preguntas. En relación ás obras de rehabilitación levadas a cabo nos muiños do Pontiñas polo Obradoiro de Emprego Sendas 2, observando as deficiencias que presentan, formulamos as seguintes preguntas. Están rematadas as obras? Está previsto o arranxo das deficiencias que presentan? Quen arranxaría esas deficiencias? Van a arranxarse antes do inverno para evitar a entrada de auga? E cando se vai a permitir o acceso público aos muiños rehabilitados? Quen levou a dirección das obras? Nada máis, moitas gracias a todos.
Vale, Mario, eu só che digo unha cousa, levas aquí xa bastante tempo como para saber como funciona un obradoiro de emprego. O obradoiro de emprego non é unha obra que lle encargues a unha empresa. O obradoiro de emprego é un proxecto que ti presentas e execútase o 100%, 80, 70 ou 50. Por lo tanto, non é unha obra que ti lle xudiques a unha empresa e ten que estar remetida. Claro que quedarán pola mitad, moitas delas, por suposto. É que o obradoiro de emprego é así. Pero independentemente que acaben ou non. A ver, ti cando lle adjudicas... Pero a pregunta é cando se vai rematar. A ver, explícoche. Vamos a ver, mira. Cando ti solicitas un obradoiro de emprego non é o mínimo que cando adxudicas a unha empresa unha obra. Unha obra e adxudicas a unha empresa ten que estar rematada e finiquitada cando se fai o certificado final de obra. O obradoiro de emprego finaliza cando se acaba o obradoiro de emprego. Está feito máis ou menos porcentaxe, pero iso non depende de nós. Depende da celeridade, dos problemas que houbera, máis dos... Tens que saber a diferencia entre o que é unha obra e un obradoiro de emprego. Iso non é unha obra, é un obradoiro de emprego. A pregunta é esa. Claro que quedarán flecos, faltará máis, pois teremos que acabalos ou con fondos propios ou metendos noutro obradoiro de emprego ou, en todo caso, pois contratándos á parte. Ves, como que se quere se responden as preguntas. Pero non é así, pero é que ti hai que exigirche como concelleiro que como mínimo sepas a diferencia entre o obradoiro de emprego e unha obra. Pero non dubide deso, claro que sei, pero tamén a pregunta podo a facer. Bueno, vale, non podo. Non, podes, pero eu xa chegado hasta aquí xa non me dá xa non me dá para máis. Eso tamén claro entendo. Claro que o que quero dicir, claro que podes facer a pregunta, pero eu estou te corrixindo de que non é unha obra, ti tratáchelo como unha obra, punto, é o único que te estou dicindo, nada máis. Correcto, pois a rectifico, non é unha obra. Medela, ten a palabra. Ben, primeiro cos rogos. Bueno, pois rogolle que se nos responden as preguntas e non las pasan ao despacho abaixo ás 10, pois polo menos que non lo digan para ir ao despacho e collelas. Nós non temos praia, pero temos praia fluvial. O certo é que a teñen bastante mal atendida, o sea que rogolle que miren un poquinho máis por ela. E rogo tamén á concelleira de Turismo que non diga dos roteiros que se presenten a subvencións deportivas porque non poden presentarse a subvencións deportivas, eu creo que ela o sabe. E agora que as preguntas. Vaise facer as carreiras das festas das Dores? Porque a nós cheganos información de que non. A segunda pregunta. Contrataron unha empresa para facer a ruta de Campos Ancos? Nada máis. Moitas gracias. Alba, ti, ten a palabra. Bueno, primeiro, unha cousa que me pon moi nervioso ao noso grupo, o tema dos xardíns da rúa Joaquín Lóriga, de verdade. Levanten todo iso, están absolutamente a monte, desmadraos. Ven un montón de xente a Lalín a velos a teórica rúa Peonil. De verdade, párense un pouco a mirar como está a súa imaxe que dá para Lalín. E xa non digo os colectores en pleno centro de Lalín, poñan eses colectores en outro, valórenno polo menos, pero que as plantas ali parece que estamos na selva, dan unha pésima imaxe. A min ven a ver moita xente de fora de Lalín por amistade, outras cosas, veñan a comer outras cosas, e sempre fan comentarios de eso. Eu creo que non costa nada ter un pouco de sensibilidade ornamental, por así decirlo. Eu proporíalle ao grupo de goberno como rogo tamén sentarnos a falar da situación do Larín Arena, porque eu creo que é un problema transversal a calquera goberno que exista en calquera momento para buscarlle unha solución ás numerosas eivas que ten, non só de persoal, senón tamén de funcionamento. Eu digo do xeito máis constructivo, que o valoren vostedes. En este pleno falouse de ilegalidades, de situacións de ilegalidades. Bueno, a mí preocúpame que se fale en este pleno de situacións de ilegalidades. Aí o digo con respecto ao tema do contrato da luz. Eu, por certo, comparto esa postura que non sei se non é ilegal, está moi próximo á ilegalidade dende logo, non? Ben, hai unha cousa que me pon moi nervioso, señor Crespo, e eu rogolle que tome medidas. Por que non se senta vostede como xefe de persoal desta casa cos traballadores do Concello? A min, entendo que son os seus dereitos laborais, faltaría máis se eu isto non o poño en tela de xuizo, pero que non pode ser que se a xornada laboral empeza ás 9 da mañán, agora nos meses de verán, que ás 9:01 haxa traballadores municipais sentados xa tomando café. Estou de acordo con vostede, sin que sirva de precedente. Totalmente de acordo con vostede. É unha auténtica vergonza. Unha vergonza, claro. É unha auténtica vergonza que o persoal desta casa faga eso. Así que ten toda a razón do mundo e doulla. Eu creo que como xefe de persoal deberíase sentar con eles. No, porque eles teñen... Cada un ten 20 minutos para tomar o café.
pero que non son Eu 20 ser minutos. direito dallo, se eu quero tomar ás 9, de 9 a 9:20, ten dereito, ese é o problema. Eu xa dixen que teñen dereito, faltaría máis. Pero aparte non son 20 minutos, eu teño, porque sabe que as horas normalmente estou eu, non son 20, son 40, e dá unha imaxe pésima de como ten que funcionar esta casa. Unha imaxe pésima, insisto. Pero, por lo menos, permítame unha reflexión, polo menos, o Concello de Lalín non é daquelas administracións que as hai, que salen ás 3 e ás 2:30 xa están comendo na súa casa. Os nosos, polo menos, ás 3 ainda están aquí. Eu teño visto, perdón. Hai administracións que salen ás 3 e ás 2:30 están xantando. Eu teño visto en algún restaurante ás 2:30 algún traballador municipal. Pero podría ser por algunha coyuntura. Non sei por qué, pero bueno, a ver. A mellor, non sei, un ás tema veces... Un tema que preocupa especialmente a veciñanza de Lalín. Siga habendo demasiadas noites por unha cuestión de escasez de persoal. Eu, como sabe, teño sido xefe da Policía Local como alcalde e teño máximo respeto por ese corpo, os seus membros e o seu funcionamento. Siga habendo demasiadas noites sin que haxa policía local e siguen entrando en garaxes. A mí esta é unha cuestión que me preocupa bastante. Despois, eu que lle solicitaría tamén como rogo a persoa encargada desta cuestión, persoa que respeto o seu traballo, é que nos días de pleno, se as respostas poden estar entre as 9 e as 9:30 entregadas, pois agradécese porque é un elemento de traballo, tendo o máximo respeto a quen fai este traballo. Ben, digo que sendo o principal, debería ser con todos, pero sendo o principal partido da oposición, cando ata por escrito, señora tenente de alcalde e señora concelleira, se solicita sentarnos para intentar buscar unha solución a un tema puntual do xeito máis constructivo, o menos que se pode facer é contestar. É dicir, preferimos deixalo para o pleno, preferimos non sentarnos por esta cuestión, pero o mínimo que se debe facer é respostar, e máis cando hai unha relación, eu creo que boa e fluida, non? É unha cuestión de respeto institucional, señora concelleira. Despois, rogo, eu creo que deberíamos ter un acordo todos en este sentido. Non somos políticos e temos donde elevalas no lombo, pero eu rogo que a persoas de colectivos que non están presentes no debate político se podemos obviar a súa, digamos, as súas filias políticas ou non, e metelos en debates políticos, eu creo que non o debemos facer. Empezando por min, pero eu creo que non é de recibo, sobre todo porque esa persoa non se pode defender, e eu creo que non está ben eso. E rogo á corporación, ao conxunto da corporación, insisto, empezando por min, que non fagamos este tipo de cuestións a ser posible. Nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias. Non habendo máis preguntas, levantamos a sesión.